Bueno, imos dar comezo a esta sesión ordinaria do 29 de 11. O primeiro punto de orde do día é a aprobación da acta número 12, 2018, do pleno de sesión ordinaria do 25 de 10 do 2018. A acta está gravada, polo tanto, pasamos a votar. Votos a favor. Apróbase. Dase conta tamén das resolucións da Alcaldía e actas da Xunta de Goberno. As actas das Xuntas de Goberno son a do 19 e o 20, da sesión ordinaria do 8 do 10 e do 25 do 10, extraordinaria. E as resolucións da Alcaldía van do número 838 ao 953 de outubro de 2018. Pasaríamos ao primeiro punto de orden do día, que é a aprobación da modificación das ordenanzas fiscais, imposto de bens inmobles e imposto de vehículos 2019. Ten a palabra o voceiro de Facenda para explicar en que consiste a proposta de acordo. Ben, e as dúas propostas que se traen, tanto do IBI, da contribución, como do imposto de vehículos, están no contexto de intentar asustar a evolución da nosa fiscalidade un pouco ao IPC, máis ou menos intentar asustalo. As finalidades, ou digamos, os mecanismos no IBI e no imposto de vehículos son distintos, pero, bueno, o que se pretende é o mesmo. Como se comentou na Comisión de Facenda, esta era unha intención que, de alguna maneira, quería abarcar tamén un pouco as tasas, ir asustando e ir actualizando os prezos ao IPC. A respecto das tasas non foi posible, porque facía falta estudios de custo económico, entón non foi posible. Entón, o que se levou á comisión foi, por unha parte, o IBI e, por outra parte, o imposto de vehículos. A respecto do IBI, o que se propón é facer o que se ven facendo habitualmente, e é, desde a corporación, asustar o tipo do IBI para que o incremento do imposto non se chegue ao 8 ou 10% e asustalo ao que é o IPC. Se nós non acordamos esta baixada de tipo, o imposto incrementase porque se incrementa a base impositiva, incrementase o valor catastral. Entón, para ir un pouco por partes, a respecto do IBI, o que se propón é baixar o tipo do 0,55 ao 0,54. Isto garante, por unha parte, que a recadación, o que estamos propoñendo é baixar o tipo, pero, aínda baixando, o que se garante é que a recadación non vai baixar, que o incremento previsible, estamos falando de previsión, sempre que se manteña, digamos, os niveles de recadación, que a recadación final pois será semellante a deste ano, incrementada pois nun 2% aproximadamente no IPC, non? Pode ser un pouco superior, pode ser tamén un pouco inferior. A experiencia de anos anteriores dinos que estas modificacións no tipo despois, cando vemos a recadación, non se asustan exactamente ás previsións que tiñamos, e na maioría das veces quedase un pouco corta en relación ás previsións. Pero, bueno, o que garante baixar de 0,55 a 0,54 a que a recadación se mantén, e despois tamén se fai desde a perspectiva das obrigas que temos que afrontar. Unha delas é unha obriga económica importante, é a adquisición do Pazo de Riansiño. Entón, bueno, eso necesita, digamos, unha seguridade, unha fortaleza económica, bueno, que é importante tamén garantir a través da fiscalidade do Concello. A proposta ten os informes favorables de
Secretaría de Intervención e de Tesourería. No caso do informe de Tesourería, ademais está o estudio económico e está a concreción dos incrementos. Faise, digamos, concretase cal sería a previsión do incremento tanto en urbana como en rústica, que ese incremento pois andaría ao redor do que estou dicindo, non? Oscilando entre un 2 e un 3%. E nada, isto sería o fundamental. A proposta foi vista na comisión, foi apoiada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego e coa reserva, penso que coa reserva dos outros tres grupos. De todas maneiras, a respecto do IBI, é algo que vimos facendo, quero dicir que estamos nunha proposta que é reiterada de anos anteriores. Neste caso, o tipo que se propón, a diferencia no tipo é distinta, pero bueno, o procedimento ven sendo o mesmo. Non sei se ten que votar unha a unha, non o sei, porque ou explico xa a outra. Claro, entón, casi era mellor non debatir primeiro esta e despois a outra. Entón, en principio, non teño así máis que comentar. Eu creo que a proposta é clara e non... Moitas gracias. Bueno, efectivamente, o planteamento é o que se ven mantendo nos 3 últimos anos, de como sube a ponencia, pois baixar o tipo. Pero, bueno, tamén nos últimos anos se mantén o mesmo. A recadación non se corresponde coa prevista, é sempre inferior á prevista. Tanto podense ver as contas xerales, eu ainda lle botei un vistazo outro día moi por encima de 2017, vamos a dar a mesma situación. A recadación prevista non se corresponde coa orzamentada. Entonces, bueno, nos votarémoslo a favor, pero realmente estamos deixando un 0,01% no bolsillo aos veciños, ou sea, nada, e despois as contas non acaban de dar. E, bueno, e tamén, algo que tamén decíamos outros anos, axustamos, pero neste proceso de axuste, eu lembro unha vez máis, Rústica estaba pagando 0,4 no 2012 e no 2018 pago 0,55 e vai pagar o 0,54. Houve unha subida moi notable. Que, por outro lado, tampouco se corresponde coa situación na que están algunhas infraestructuras nas aldeas. Despois, outra cuestión que quería señalar era que en todo este tempo, aínda sabendo que legalmente non é preceptivo, pero sí que é posible e hasta recomendable facelo, abrilo a participación dos veciños, e, bueno, pois non se dá feito, o cal nos fala bastante mal do compromiso coa participación que ten o grupo de goberno. Entón, pois, bueno, nós apoyarémolo sin entusiasmos, quizá a labor así máis cómoda da oposición, e tamén o discurso que mantemos de outros anos era decir, pois que propoñades o 0,54, pois non o 0,52 e tal, pero non o propoñamos, aprobamos o 0,54, non nos parecería tampouco mal que fora o 0,55 e, bueno, aí o deixamos. Gracias, boa noite. Bueno, nós tamén nos parece interesante, sería interesante preguntarlles á cidadanía de Rianxo se realmente están de acordo coa baixada ou non tocarlle, pero, bueno, nós, se os informes son favorables, a recaudación vai ser máis ou menos a do ano pasado, o equilibrio orzamentario non está en perigo,
bueno, parecenos que, ainda que sea pouco a pouco, bueno, pois que vamos entrando a acercarnos ao tipo que teñen, bueno, nos da Redonda. Polo tanto, vamos a apoiar. Partido Popular. Nós, como os informes son favorables, tamén vamos a apoiar. Moitas gracias. Eu vou aproveitar que teño familia en Santiago e goberna a Marea a preguntarlle se lle preguntaron realmente se lles parecía ben ou mal o do aumento de impostos. Pois descoñezo absolutamente calqueira proceso de participación arredor do imposto de bens inmóveis. Esa é a realidade. Non creo que haxa ninguén en moitos concellos que lle estean preguntando se están de acordo co imposto da contribución. Eu creo que é un pouco estrano falar deste asunto. Teño que dicir que desde hai un tempo, cando se fixo a apertura do proceso de revisión catastral, estamos falando do ano xa 2012, xa desde entón se plantexou a idea de corrixir de alguma maneira unha normal índice de pago, o índice que hoxe estamos rebaixando, precisamente para resolver un problema de que a revisión daba unha alza considerable do 2012 ao 2022 dos valores catastrais. Para corrixir iso é polo que se está traendo ano a ano, está subindo a base catastral e está disminuindo o coeficiente de multiplicación, polo que se está intentando nestes últimos anos, pois, de alguma maneira que a subida sexa a menor posible e, ademais, prolongada. Se collemos os últimos 3-4 recibos, veremos que agás varios casos que teñen que ver con actualización catastral e revisións catastrais, cando apareceron piscinas, baixos, determinadas construcións que non pagaban e agora con esta revisión empezan a pagar, pois agás eses casos se está intentando manter un nivel de subida normal, por así decirlo, bastante axustado. Prova diso é que eu creo que aquí tampouco convén ver ano a ano pois o que sube ou deixa de subir, sino que hai que ter tamén unha certa visión global. E desde que comenzou o proceso de revisión catastral a hoxe, hai unha suba bastante importante no que son os ingresos. Pode ser que non se correspondan coas previsións que os departamentos fan, pero a realidade, e iso tamén está, é que sobre a mesa hai unhas subas importantes, moi importantes. É dicir, que hai un camiño ascendente, sexa porque están subindo os valores, sexa porque hai algo máis de inspección, sexa tamén porque apareceron eses novos valores catastrais que aumentaron. A realidade é que non ten nada que ver a recadación do ano 2012 coa do día de hoxe. Hai un aumento considerable, aínda que non responda seguramente ás expectativas. Despois, non podemos compartir tamén aquí a valoración de que o rústico pasou de 0 a 100. Aquí o que estamos falando é de vivendas, e se entendía que vivendas de núcleos de Rianxo, moitas delas que teñen os mesmos servizos prácticamente que o resto do casco. En algún caso incluso se dá a paradoxa de que hai vivendas bastante máis amplas no rural que no propio núcleo. Non parecía lóxico, e por iso se falou no seu día, de que esas vivendas en rústico que teñen centos de metros cadrados, que están dotadas de todos os servicios, tuveran prácticamente non pagaran. E unhas casas humildes de Rianxo, casas de xente traballadora, no noso caso incluso son casas, en moitos casos estreitas, pensemos en casas do Remo, malamente superficie pois insuficiente, a esas estábamos obrigando a pagar. Entón, que se correxiu cando foi a introducción do rústico, equiparalo ao urbano, o índice foi precisamente para que as vivendas que gozaban de determinados servizos tuvesen as mesmas, os mesmos, non teñen os mesmos, porque ao final vivir en urbano ten un coeficiente, é unha zona que está máis cara para vivir que o rústico, pero sí que de alguma maneira houvese algún tipo de corrección. Para as vivendas que incluso non tiñan determinados servizos, tamén se introduciron determinadas bonificacións, que son as que tiñan auga unha bonificación, as que non tiñan saneamento outra bonificación, sumatorias. É dicir, que se introduciron correccións precisamente para que
vivendas que non tuveron os servizos tamén foran corrixidas. Entón, creo que decir que con isto que eu creo que o camiño é ir subindo moi pouco a pouco dunha maneira controlada, pero que pese a que non se está respondendo aos informes que preveían en moitos casos unha chega maior, sí que hai un constante ascenso, igual menos empinado do que se preveía, pero sí, en todo caso, hai unhas cantidades que son probadas de suba, que din que se están xenerando os ingresos necesarios para ir acometendo actuacións pouco a pouco, e que son incluso máis xustos, non? Entón, eu creo que por eso se pide un pouco o apoio a esa reducción para evitar que, se non existira, se se quedara como está, a xente iba a ter unha suba que, como decía antes o concelleiro, pode chegar ao 8%. E con isto estamos intentando manternos sempre nunha suba razonada e razonable de 2% a gas, excepcións de xente que non tiña dado de alta determinados equipamentos ou as inspeccións apareceron no ano 2016-2017 e verificaron unha serie de construcións indebidas, que son as que fan que algunhas vivendas sí que se teñan que enfrentar a unhas subas considerables, que, visto ano a ano, pois verán como esa mesma vivenda, unha vez pagou a multa correspondente e se puxo o día pagando solo 4 con independencia dos anos que estuvera construída, pois agora paulatinamente iráse dosificando tamén nesa suba do prácticamente do 2%, non? Entón, por eso se pide o voto positivo para esta suba escalonada, non? Razonada do imposto de bens inmobles. Vale, gracias. Entón, votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobado. E pasaríamos a falar do imposto de vehículos. Bueno, o imposto de vehículos, pois, está no que falábamos antes, de ir actualizando a fiscalidade un pouco a evolución do IPC e dos prezos. Aquí, o Concello non actúa directamente sobre a tarifa, senón que actúa sobre o coeficiente das cotas que pon o goberno do Estado, bueno, o Estado, a lei, a legislación, non? Entón, a proposta é procurar unha actualización próxima ao 2%, próximo ao IPC, variando o coeficiente e pasando este coeficiente, actualmente está no 1,41, e entón o que se facería sería incrementar ese coeficiente en 32 milésimas, sería pasar de 1,41 a 1,41 a 32, non digo ben, 4.132. O sea, ven sendo incrementar 32 milésimas, non o coeficiente. O coeficiente tamén ten unhas cotas que é mínimo 1, máximo 2. Entón, bueno, o que se fai é iso. Calcúlase que con este incremento do coeficiente a recadación final e o imposto final se incremente en aproximadamente o 2%, que é máis ou menos o que se prevé de IPC. E non moita máis explicación, como vos decía, ten informes favorables, tanto de Secretaría, de intervención, como de Tesourería, que é quen aporta o estudo económico cas súas repercusións na recadación, tamén foi vista na Comisión de Facenda, e repetir que está nun contexto no que, pois, se fora posible, ao longo do ano que ven, pois, ao mellor, pois, se traería algunha taxa, pois, tamén para intentar actualizala. Eu creo que, bueno, non require moita máis explicación, a non ser que necesitedes máis aclaracións. Nada máis, moitas gracias. Perdón, esquecíaseme. Sí, bueno, eu digo porque me gusta. A ver, surdiu na comisión, perdón que non teño anotado, a respecto dos
vehículos eléctricos. Efectivamente, debatiuse na comisión, falouse, e desde, digamos, bueno, un pouco os servizos técnicos e desde a propia Concellería de Facenda vese que é unha proposta complexa que require máis estudo. Non se receita, pero desde logo require máis estudo, porque efectivamente como o imposto está regulado por lei, está regulado pola Lei de Facendas Locais, efectivamente hai que asustar a proposta a normativa. É unha proposta novedosa e, vamos, se non daba tempo a levar unha proposta de xeito irrazonable. Entón, non se receita estudiálo para outra ocasión, pero non era posible para ahora traelo. Perdón pola... nada máis. Bueno, xa me vou acostumbrar a rematar agora co punto anterior, entonces vou rematar porque, a pesar, menos mal que expresamos o noso apoio, porque se chegamos a decir que votamos en contra xa nos repasanos, pero ben repasados. Ainda así aproveitou para votarnos un bo discurso. A ver, é pouco riguroso decir que antes os do rural non pagaban o 0,4. Agora pagan o 0,50, van pagar, propoñen que paguen o 0,54, ou sea que subenlles de xeito notable. No discurso, nese largo discurso, olvidouselle un punto: establecer a correlación entre esa subida no rural e os servicios do rural, porque nós o que señalamos é que houbera unha subida importante e que eso non se correspondía co tipo de servicios, como reconocía por outro lado o outro día nunha entrevista bastante longa no xornal dos accesos ás aldeas e demais. Por outro lado, en canto á participación, dirán o que queira, pero, bueno, conoce mellor que a min seguramente o artigo 133 da Lei de Procedimento Administrativo. Non é preceptivo, pero é perfectamente posible plantexar unha consulta á cidadanía sobre a hora de elaborar reglamentos. Polo tanto, se non o fai e quere escudarse en que ninguén máis o fai, pois parecenos ben, pero a nós tamén nos parecería moito mellor que o fixera. En relación a outra cuestión, a cuestión do imposto de vehículos, pois, bueno, nós apoiamos. E, efectivamente, temos hai unha moción aprobada polo Pleno, presentáramos nós, pero unha vez que son aprobadas, pois son de todos. Hai unha moción aprobada polo Pleno onde se solicitaba unha exención de unha parte do tributo aos coches eléctricos. Eu non sei o que requiere eso. Eu sei que está aprobada en maio do 17 e hai ano e medio. Bueno, e ademais que é unha cuestión máis simbólica que outra cousa. Económicamente custo cero ou casi cero. E a nós o que nos gustaría era que se non nos van a executar non nos aproban as mocións, porque eso clarifica tamén, así se non parece, non, aquí estamos todos de acordo, pero a hora de verdade despois non se executa. Entón, pois bueno, vale, pois hubiéramos preferido que non se aprobara, ou, se se aprobou, que aparecerá aquí recollido. Sin máis, nós apoiamos a subida esa. Nos pola nosa parte tamén estamos de acordo, porque, bueno, a suba da actualización do IPC parece-nos correcta, e, ademais, intentaríamos que a recadación, se non é sempre ao 100%, pois ao mellor vamos tendo, bueno, o que se necesite para ir prestando servicios que son necesarios, nada máis. Apoiamos a proposta, gracias. Sobre isto, eu tamén teño que dicir que, efectivamente, ás veces as mocións son, digamos, direccións de onde se quere chegar, que non son un mandato executivo, e iso en ningún sitio. E, de alguma maneira, polo que reflexe tamén aquí
do que trasladan da comisión, pois hai reticencias, pois efectivamente, e surxe o debate sobre si un coche que costa 40.000 euros, pois de repente ten que estar bonificado polo imposto de vehículos. Unha persoa que ten 40.000 euros para comprarse un vehículo eléctrico, aínda por riba hai que bonificarlle e logo lle temos que ademais dar cousa gratis. Eu, cando menos, polo menos haberá o que debater. Tamén, bueno, pois, creo que non suscita e non se trouxo tampouco unanimidade da comisión ao respecto de instalar esa bonificación. Entón, bueno, que está ben que haxe ese apuntamento sobre as mocións, pero tamén está que no órgano onde teñen que debatir iso, que é a Comisión de Facenda, pois reflexan pareceres diferentes, non? Tendo en conta de que se quere apoiar o eléctrico e de que parece que vai iso, logo habería que falar dos de hidróxeno, logo habería que falar se tamén bonificamos os de gas, e a proposta teria que ser completa. En todo caso tamén, igual en algún momento, chega vía Estado unha modificación que permite falar e de que o criterio que se asuma sexa o do medio ambiente, o criterio de medio ambiente ao de establecer o imposto de circulación. Entón, igual nos encontramos que bonificacións que temos, como é de bonificar aos coches de máis de 25 anos, que son os máis contaminantes, pois hai que retirala. Pero tamén as cousas teñen que ter o seu conxunto. Eu, polo que me trasladan da Comisión de Facenda, existen discrepancias, incluso entre os grupos temos esa mesma discusión entre nós sobre se os coches máis caros deben ser obxecto desta bonificación. E, bueno, cando haxa unanimidade, pois, ou haxa avisos de que poida establecerse, pois igual é o momento de votala, non? De cambiar, eu creo que radicalmente o sistema. A parte disso, cando se vota a favor da moción? Pois porque se ve interesante avanzar ou afondar nesa idea de cambiar o parque móvil e de que haxa vehículos menos contaminantes. Ora, que o imposto chegue efectivamente, a centrarse nos coches de máis valor e nas familias de máis poder adquisitivo, que aparte desmodifiquemos así, pois eu creo que hai algunha discrepancia. Igual habría que buscar tamén un sistema social para bonificar de outra maneira determinados impostos, non? E o marco legal ás veces tampouco favorece que os que máis teñen pois máis paguen, non? Entón, bueno, visto tamén o que foi o acordo, votos a favor, quedaría aprobado. Pasamos agora ao recoñecemento extrajudicial 10-2018, aprobación de facturas incluídas na relación F 2018-1015. Ten a palabra o voceiro de Facenda. Gracias. Trátase dun recoñecemento extrajudicial decreto dun importe de 19.371 euros en total. O gasto é basicamente a ferrasería, hai algún gasto de gas natural e hai unha factura que foi obxecto de rexeitamento nunha comisión anterior e que ora ven correxida. Esta factura foi obxecto de a pregunta na Comisión de Facenda. Eu naquele momento non tiña os datos, si ben os datos estaban no expediente, pero non os tiña. Eu despois, a través de correo electrónico, fixenvos chegar os datos a respecto desta factura. De todas maneiras, lembrala, non é unha factura que se corresponde cun servizo de asesoramento familiar nun momento no que no Concello estaba de baixa a orientadora familiar e o propio informe, porque hai un informe de servizos sociais, indica as familias que foron atendidas, en concreto 12, indica o día que tiñan destinado para atención a empresa Identia, que era os mércores, e o propio informe incluso detalla as citacións que houbo e o número de horas que se atendeu. Vamos a ver, independentemente da valoración que teñamos a respecto do prezo ou non de hora, si está moi concretado e de alguna maneira justificado e detallado o traballo que se fixo, canto se fixo e o importe final. O informe de intervención
ten unha cita específica respecto desta factura, lembra o que decía antes, que é unha factura que se corrise en relación a unha factura que viu anteriormente. A corrección, indica o informe de intervención, conleva que a propia factura se mingua, se disminúe. Está o dato desde 15.000 euros, creo, ao redor de 7.000. Entón, a factura está asustada ahora o que é, digamos, o traballo que se fixo. Tamén é ben destacar que os servizos de intervención e a propia comisión, porque isto viuse tamén xa na propia comisión, pois estamos pendentes de que, digamos, o gasto e a facturación se faga adecuadamente e correctamente, e, neste caso, pídeselle unha corrección a esta empresa, procédese á corrección, fiscalízase a corrección por parte do departamento correspondiente, que é Servizos Sociais, e o resultado desta corrección é o que traemos aquí. Eu creo que está suficientemente explicada e que é, digamos, unha factura que se asusta ao exixido como documento de gasto, non? E nada máis, o resto das facturas, por suposto, cumplen os requisitos establecidos, teñen as conformidades correspondentes. O informe de intervención, unha vez máis, lémbranos que hai facturas que son reiteradas, polo tanto que debían executarse a través dun contrato. E, é un reparo que se nos pon por parte de intervención en moitas facturas que están a vir. E nada, e dísenos que as facturas estas, en canto son facturas da anualidade anterior, pois teñen que ser atendidas polo procedimento de recoñecemento extrajudicial decreto, que é o que traemos aquí. Como dicen, o expediente este conta co informe fiscalizador de intervención, foi visto na Comisión de Facenda e foi aprobado co apoio do Bloque Nacionalista Galego, e penso que ca reserva de os demais grupos, non? Nada máis, pola miña parte nada máis, e moitas gracias. O que nós nesta ocasión non imos votar en contra deste recoñecemento extrajudicial. O que sempre se suele aludir aquí a que, os traballos hainos que pagar e tal, efectivamente hainos que pagar, e efectivamente esa xente, pois, ainda que aquí non se aprobara, acabaría cobrando, pero é moi importante o respeto ao procedimento. Claro, nós facemos, o goberno elabora un orzamento, no seu orzamento aparecen unha serie de partidas, e cando quere facer unha obra, un traballo, algo con cargo a unha desas partidas, ten que reter un crédito para facer esa partida. Aí saltase, todo eso salta absolutamente polos aires, e quizá a mostra máis clara, tampouco estou absolutamente seguro, pero é que esa factura ten unha mala pinta, horrible. É dicir, poñemos a traballar a unha xente desde febreiro a decembro, un día a semana, sin unha retención de crédito para eso, sin saber canto nos vai costar eso, solo cando despois alguén, a interventora, nos di: oye, é que nesa factura falta a relación das horas que se traballou aí, non sabemos, porque moi ben, porque estamos pagando eso. E resulta que esa intervención non é que minore a cantidade, é que parte a pola mitad. Pasamos de 15 a 7.000 euros. Bueno, eu quero pensar que isto é a excepción, porque, sería razón suficiente. Esa sola factura sería razón suficiente para que nos votáramos isto en contra.
Pero é que o resto das facturas padecen un pouco do mesmo procedimento. Nos, o de 2017, ano de orzamentos prorrogados, acometemos gastos sin saber, sin facer unha retención de crédito para ese gasto, e despois vimos ao pleno e decimos, mira, hai que pagar esta xente. Sí, home, claro que hai que pagar, pero o que hai que facer antes de encargarlle traballos é se imos ter con que pagarlle. Vale? Entón, nos votamos un pouco. Nós, independentemente da cuantía, que, bueno, non é que sea moita, seguimos a observar que sigue aparecendo facturas donde de intervención din que está superando os límites de contratación menor, e que, como dicía o compañeiro de Rianxo en Común, non se está facendo a retención de crédito previa á ordenación para facer o gasto. Tamén a través dos decretos estuvemos vendo que estánse facendo transferencias de crédito de unha bolsa a outra, e aí tamén a intervención ten que informarnos de que esa bolsa da que quitamos tamén pode quedar deficitaria para os servicios que estaba destinada. E, ademais, respecto desa factura, que nos tamén nos chamou a atención, eu gustaríame preguntar, ahora que o Concelleiro de Facenda dixo a razón por a que houve que facer ese gasto, non nos sairía máis barato ter feito unha contratación dunha educadora familiar, que ao mellor, creo que, non sei se ao 100% ou así, está subvencionada, entonces podíamos ter aforrado eso e ao mellor atendido esas familias non só aos mércores, senón ao longo de toda a semana. Eu, como digo o compañeiro, efectivamente, unha vez que a xente lle mandas traballar e fai o seu traballo, entendemos que ben. Tamén queremos pensar que eso foi unha excepción, porque nos choca que, bueno, veña primeiro unha inicial de 15.000 e depois veña unha de casi 8. Pero, bueno, nós, neste momento, bueno, para que se cobre, ca idea de que se vayan facendo pasos para evitar que dende a intervención teñan que facer todas estas advertencias, estes reparos, pois vamos a absternos. Nada máis. Partido Popular. Gracias. A nós tamén nos chamou moitísima atención o tema desta factura. Consideramos que xa non é a primeira vez que pasa algo parecido, non queremos recordar outros casos que tamén foron moi graves. Claro, por sentido da responsabilidade, vámonos a abster, porque entendemos que se votamos en contra, que realmente, si pensamos en frío e sin razonar, era para votar en contra, pero claro, isto podería afectar ao plazo medio, que non sair adiante, afectar ao plazo medio a provedores e así afectar a futuras inversións, entonces creo que hai que ser tamén responsables. O Partido Popular. E gustaríanos tamén que, aparte da crítica que vai facer como lógico, tamén nos gustaría que se tomaran medidas e que nos las explicaran para que estas cousas non volveran a pasar. Gracias. Na sorte que os servizos xurídicos funcionan no sentido de que alertan destas situacións. A proba tamén de que non se quere agochar nada e de que se trae ao pleno, que é o lugar máis exposto, porque públicamente, e diante de todos e todas, non hai ningún interese en agochar absolutamente nada. Entón, quero dicir que, se se quixera guardar a factura, non a traes. Gárdala, deixala aí, cólala igual dentro dun ano, lle dis, quero dicir que non hai ninguna vontade de agochar nada. Un servizo que se deu, que surxiu por unha especial circunstancia de que non se cubriu a educación familiar, unha educadora colleu baixas durante certo tempo pola súa casuística, que agora afortunadamente está incorporada e as prestacións está as dando o persoal propio do Concello. Algúnas cousas xa se correxiron, hai outra facilidade para poder contratar personal, non nos volvería a coller seguramente a situación, no sentido de que non teríamos por que acudir en tempo unha empresa e directamente sacar unha bolsa de educadores e educadoras familiares que resolveran, e se resolve. Pero insisto, ánimo de agochar nada, porque senón non se trae aquí,
e os servizos funcionan no sentido de que alerta, que en primeiro alerta é a interventora ao servizo de todos e todas. Nós somos os primeiros interesados, incluído o equipo de goberno, en coñecer estas situacións e correxilas, evidentemente. Xa digo, neste momento está correxido porque a persoa que está incorporada, o departamento funciona, e xa temos outra soltura, por así decirlo, a hora de contratar. Hai varias bolsas para servizo de limpeza, para que non haxa problemas con limpeza, servizo de conserxería para sair ao paso de novos demandas de servizos, mecánico, conductor. Hai listas abertas precisamente para evitar o recurso á empresa. Son listas que están aí para acudir a elas para resolver os problemas. Tamén educadora familiar para resolver o problema, que, insisto, foi unha sucesión de baixas concatenadas que nos deixou sin servizo un tempo, e entendeuse que o máis rápido era seguir dando ese servizo. Por outra parte, complementando tamén con outras actividades que a empresa en algún momento dá e que foron da satisfacción dos asistentes, a Escola de Familias, a Escola de Pais e Nais, quero dicir que hai outros servizos que se deron sin ningún outro tipo de problemas. Pero, insisto, os primeiros interesados en que non se agoche nada somos nós, e o goberno tamén trae ao lugar máis exposto, que é o pleno, para que debatamos incluso sobre ele e coñezamos todos os importes. Por tanto, é o ánimo tamén constructivo de intentar resolver unha situación. Visto o que me pareceu entender, votos en contra, Rianxo en común, votos en contra, abstencións, votos a favor, quedaría aprobado. Pasamos agora a debater, entramos no apartado de mocións. Non sei se podo alterar un pouquichiño, porque hai tres máis ou menos alrededor dun mesmo tema, que é o 25 de novembro e a problemática da muller contra a violencia machista. Casi as unimos no mesmo bloque, vale? Para debatelas, se vos parece. Ben, vai haber tres mocións. Pídolle aos voceiros que, como as mocións xa se mandan e leídas están, que intenten facer, pois eso, despois de votada a urxencia, a lectura dos acordos, que é un pouco máis sustancial. E despois falamos de outra cousa. Vale. Ben, entón empezamos pola do BNG. Reivindicación do 25 de novembro, necesidade de máis recursos no ámbito local e xudicial para loitar contra a violencia machista. Voto da urxencia, defende a urxencia brevemente. Ben, ante a continuidade da violencia machista no noso país, Estado universo, proponemos a favor. Ben, votos a favor da urxencia. Ben, desde o bloque trasládase os seguintes acordos para pensar e debater. Expresar o noso recoñecemento da corporación ás históricas mobilizacións desenvolvidas polo feminismo galego ao longo do 2018, así como apoio ás mobilizacións que impulsen as organizacións feministas galegas. Punto segundo, expresar a nosa vontade de sumar desde a administración local a prol da erradicación da violencia machista, para o que se solicita da Xunta de Galicia que demande do Goberno Central o incremento sustancial das contías destinadas á administración local nos orzamentos do Estado de 2019, así como a reformulación dos criterios de reparto para que se teñan en conta as especificidades do noso país. Terceiro, demandar da Xunta de Galicia a creación dunha unidade específica de violencia machista integrada na Dirección Xeral de Xustiza encargada de facer cumprir a legislación en materia de violencia machista. Dita unidade contará como mínimo cos seguintes obxectivos a desenvolver: impulsar xulgados específicos de violencia de xénero en todas as cidades e avanzar nunha comarcalización dos xulgados acorde coa realidade do noso país e que garanta a igualdade de dereito de atención independentemente do lugar de residencia. Promover o tratamento dos delitos sexuais neste tipo de xulgados especializados. Promover medidas destinadas ao tratamento integral da violencia sexual como unha forma de violencia machista conforme recolle a Lei Galega, prestando atención ás súas especificidades. Garantir a formación en violencia de xénero de todo o persoal que intervén no proceso judicial, incluídos os equipos forenses e psicosociais. Evitar a violencia institucional, por exemplo, gravando as declaracións das mulleres para que non teñamos que repetila unha e outra vez ao longo de todo o proceso de denuncia.
garantir os espazos separados de declaración e a garda para evitar o contacto de vítimas e agresores, así como dotar dos medios necesarios as oficinas de atención á vítima. Incluir nas avaliacións de risco a avaliación do agresor para mellorar a eficacia á hora de adoptar medidas de protección tanto das mulleres como das e dos menores. E, por último, dotar os servizos de garda dos xulgados de persoal especializado para atender as denuncias de violencia machista. Mais nada. As mocións non eran facilmente unibles. Unhas referían a aspectos que demandan a Xunta, eu tamén o mirei. Unhas demandan a Xunta, outras fan unhas explicacións relacionadas co tema do Estado, é dicir, non era fácil unir as mocións dos grupos nunha única moción, nos únicos acordos. Por menos eu non daba feitos matices para poder. Entón, aí votouse por defender e intentar aprobar de ser o caso todos. Entón, non era fácil, non era fácil. Vale, pois nos apoiamos. Voceiro do PSOE. Nos, respecto do tema, apoiamos, por suposto, porque pensamos que esta é unha lacra que levamos todos os anos falando dela en torno a este mes, pero, por desgraza, todos os días do ano nos sorprende, todos os días non, pero, bueno, en toda esa época do ano nos sorprenden casos, e realmente hai que invertir recursos nesto. Eu gustaríame facer referencia, que no noso xa o facemos, que os recursos, bueno, nunca son suficientes, pero quería facer destacar que aumentaron, e polo visto hai na provincia da Coruña para repartir entre os concellos para que fagan actividades contra a violencia de xénero, 200.000 euros, ainda pouco resta de ano, e recordar tamén que se son aprobados os próximos orzamentos, pois ali está recollido tamén un aumento significativo dos recursos a destinar a esta causa. En principio, nos vamos a apoiar porque entendemos que todas esas matices, todos eses aumentos de cautelas non van ser suficientes e ao mellor estamos gastando cartos donde non encontramos a tecla aínda a quedarlle, pero temos que seguirlo intentando porque hai que erradicalo xa. Partido Popular. Apoiamos a proposta. Ben, pois pasamos a votar votos a favor, voto por unanimidade. Agora defendería a urxencia da que presentou o Partido Socialista. Nada, máis ou menos o mismo. Traémola neste mes porque é o 25 de novembro, pero debería de acordarnos e acórdanos todos os días do ano. Ben, pois, votos a favor da urxencia. Deféndese. Bueno, pois, na nosa pedimos que o Pleno aprobe e adopte os seguintes acordos. Primeiro, que o Goberno continúe impulsando as medidas recollidas no Pacto de Estado contra a violencia de xénero nos ámbitos educativo, social, xurídico, económico, de protección, de concienciación e de sensibilización social. Segundo, instar as Cortes Xerais a axilizar todos os cambios legislativos impulsados polo Goberno para poder aplicar as medidas contidas no Pacto de Estado contra a violencia de xénero o máis axiña posible. Terceiro, que o Goberno inste aos medios de comunicación a evitar aqueles contidos que transmitan un estereotipo de relacións de parella baseado en comportamentos machistas. E cuarto, dar traslado ao Presidente do Goberno, á Vicepresidenta do Goberno e Ministra de Presidencia, Relacións coas Cortes e Igualdade e ao Presidente da Federación Española de Municipios e Provincias. Nada máis. Nada, nos apoiamos. Apoiamos a proposta. BNG. BNG apoia a proposta. Entón, votos a favor. Ben, a terceira moción, o terceiro texto, é un escrito do sindicato CIGA sobre un feito acontecido na cofradía. Preseilles ao comenzo da sesión un pequeno texto a modo de declaración institucional, non sei cal é o seu parecer, se non procedería a lelo e votalo. Nos informámonos sobre o asunto porque nos parece, por suposto, estamos en contra de toda agresión, violencia, acoso
pero entendemos que temos que coñecer o asunto con minuciosidade. Falamos co patrón maior, ele explicounos, nós non coñecíamos este caso, pero ele explicou que no momento que se deu conta, quero dicir, que foi consciente de que ese suceso tuvera lugar, o que fixo foi separar os dous traballadores para que non coincidiran nas guardias. El foi o que animou a acosada, a vítima, a ir ao xulgado e denunciar. Despois infórmame que chegan a un acordo no que, aínda que o acosador, chamémoslle, el di que realmente non é como di ela, pois chegan a un acordo no que lle impoñen unha multa de 2.000 euros máis 16 semanas de alonxamento. Parécenos que o patrón maior, ou a confradía, que a empresa, pois está cumplindo co que manda o artigo onde di que o empresario debe de tomar as medidas necesarias para evitar que estén, xuntos e non haxa ningún problema. Entonces, nós, neste caso, vamos a abster. De acordo, non sei se queren facer algo. Queremos deixar constancia de que non estamos totalmente en contra de calquera acto ou pero parecenos que con esas informacións que nos van chegar, pois ao mellor, non sei, a cofradía fixo o que na renovación do contrato, pois incluso en Xunta Xeral todo o mundo, non sei se todo o mundo, pero a maioría aprobaron, porque claro, era ou renovarlle ou despedilo. Entonces, nada máis. Non ten implicados. Sí, ben. Agora non é o turno do público, entón estamos debatendo. Xa. Non, eu non sei nin se eran contra ou a favor do que eu estou a decir, pero eu creo que os asuntos hai que sabelos realmente hasta as súas raíces. Claro. Entonces, se existe un acordo entre eles, entendo eu que a vítima e o agresor pois chegaron a un acordo debería de estar solucionado. Eu, se digo, e volvo a decir, en contra totalmente de calquera agresión, acoso e non máis. Non sei se queres intervir alguén máis, porque senón eu vou manter a declaración nos términos estes, non buscan sobre todo facer fincapé na necesidade de poñernos sempre de lado da vítima, e creemos que se podería facer algo máis e non convertir en fixo a persoa, porque é absurdo pensar que convivindo no mesmo espazo, nas mesmas praias, na mesma empresa, no mesmo lugar, a orden de alexamento se poida cumplir sine día. Entón, creemos que hai elementos suficientes como para que, alo menos, da maneira simbólica ou co peso moral que pode ter a declaración do Concello, creo que compre mantela e manterse un pouco na idea de rexeitar ese feito que se deu. Tampouco creo que sexa o caso, ni sexamos nosos que teñamos que convertirnos tamén en investigadores, porque estamos falando de información ás veces reservada, protexida pola protección de datos, que non teñamos, nós non somos xueces, pero sí que podemos dar a nosa opinión e a nosa declaración sobre o feito de que unha situación probada de acoso no traballo, pois que habendo unha sentencia, por moito que haxa algún tipo de acordo de pago ou non pago, que non temos nós por que decidir e que poidamos nós pensar que non é suficiente. E entón, nese caso, ao meu entender, entendo que non é suficiente, e eu creo que o trasladamos ao grupo de que non era suficiente con iso e que o feito de que se produza unha renovación e a transformación en fixo aos poucos meses desa sentencia, que cando menos pois non foi moi reflexionado, que debería ser obxecto pois de algún outro tipo de intervención por parte da confraría máis contundente. Nós, desde o noso punto de vista institucional, pois así o mantemos. Non sei se quere intervir alguén máis, porque senón vou dar lectura a isto e vou someterlo a votación. Rianxo en común, siga. Quero tamén interveño. Eu quizá fora mellor
ler a declaración, porque eu vou empezar dicindo é que apoio punto por punto a declaración. Aquí temos falado en máis ocasións deste asunto, a última a propósito de unha declaración de persoas non gratas aos membros da manada, e aquel día reflexionábamos, ou polo menos eu acórdome que aquí falábamos de 2 puntos, falábamos do no e no, e falábamos de si a manada é o sistema, e agora mesmo quero me referir a si a manada é o sistema ou non. Eu creo que, efectivamente, a manada é o sistema e como membros, aínda que a nosa en ocasión nos chama antisistema, somos sistémicos, pois tamén nós somos a manada, estamos suxeitos a cometer erros, a non ser suficientemente tallantes, precisamente porque vimos da caverna, os que temos algúns anos, sabemos que isto se facía con absoluta impunidade, isto e moitas outras cousas facían con absoluta impunidade, vimos da caverna, imos avanzando, pero a veces non somos suficientemente contundentes á hora de marcar as líneas e, bueno, pois cometemos erros, vale. Nesta ocasión cometeu no tal, podría o cometer eu, podría o cometer outro, pero como noutras ocasións tamén o decimos, somos comprensivos cos erros, somos pacientes, pero se unha vez señalado o erro é un erro enmendable e non se enmenda, xa deixa de ser un erro e marca posición. Entonces, a mí o que me parecería grave era que as cousas seguiran como están. Remito os 3 puntos que ten a declaración. Eu quería dicir que o Partido Popular de Rianxo está totalmente a favor da vítima, como non podía ser de outra forma, e que todos estes actos nos repugnan, e esperemos que se erradiquen o máis pronto posible. Máis nada, gracias. E que estamos de acordo, obviamente, ca declaración. Pois vou proceder a lela, que é breve. Cada 25 de novembro saímos ás rúas denunciando a vixencia da violencia machista e o compromiso coa súa erradicación da nosa sociedade, tamén en Rianxo. Desde os centros de ensino, os comercios, os clubes deportivos, as institucións, todos e todas reivindicamos un mundo e un Rianxo onde as mulleres sexan libres e vivas. Estamos diante dunha tarefa complexa que require de toda a nosa implicación activa, tanto como institución municipal como a hora de sermos exixentes coas demais administracións e ámbitos da nosa competencia. Non podemos mirar para outro lado cando cada ano máis de 5.000 mulleres acoden aos xulgados galegos a poñer denuncias. Non cabe a nosa complicidade cando acontece nun portal veciño, nunha empresa, nun colectivo social, ao noso carón. O silencio tórnase cómplice e non queremos selo. Por iso queremos pronunciarnos diante do acontecido na Confradía de Pescadores, onde se deu, apenas hai uns meses, un caso de violencia contra unha traballadora, xulgado e probado nos tribunais. En este senso, acordamos amosar o noso rexeitamento á conversión en fixo dun empregado condenado no xulgado por acoso a unha compañeira, obrigando a vítima a compartir no futuro un posto de traballo co culpable. Estamos a Cofradía a reflexionar sobre o acordo tomado que de algún xeito supón desprotexer a quen debería ser protexida, premiar a quen debería ser condenado. E, por último, como terceiro, dar traslado destes acordos á Cofradía de Pescadores de Rianxo. Ben, leído isto, pois sometemos a votación, a abstención do Partido Socialista. Votos a favor? De acordo. Ben, continuamos co orden do día. A seguinte moción sobre o sector eléctrico. Bueno, entendemos, como hai membros aquí, que así damos por válido o texto que nos presentou o sindicato no nome da cofradía, entón, ou no nome do sindicato se trasladará á cofradía este acordo que acabamos de ler aquí. De acordo?
Despois, se esperas, sí que vas ter o teu turno. Poderás te dirixir o pleno ao remate das mocións. Vale. Seguimos. Moción eléctrica. Sí, A urxencia brevemente. ante as constantes subidas da tarifa eléctrica e por unha tarifa eléctrica galega. Urxencia, votos a favor. Bueno, vamos a ver. Como todos sabemos, o BNG pide unha tarifa eléctrica galega porque, efectivamente, nun país que é produtora de enerxía, pois teña que asumir costes indirectos. Un país como a Galicia, no que temos unha situación de riqueza eléctrica, non revirta nun país. Que os beneficios que aportarían aos ciudadanos galegos aumentaría un 87% nos salarios na vida cotidiana das persoas. E sabemos que en Galicia existen 45.000 persoas que non poden encender a calefacción e 73.000 fogares que teñen dificultades para pagar a factura de luz. Os intereses de Galiza, ou Feijóo ten que decidir dunha vez ao lado de quen está, ver se está a favor dos intereses de Galicia ou do oligopolio eléctrico e das portas xiratorias, como demostra nos seus consellos de administración eléctrico, e que se ve que teñen que pagar favores tanto o PP como o PSOE. Polo tanto, esta moción ven a colación para que, se temos a ben aprobala, instemos á Xunta de Galicia a que demande do Goberno Central a inmediata reducción do imposto do valor engadido sobre a electricidade, que está nun 21% e que se baixe ao 4%. Todos sabemos que o 21% teno a electricidade, que é un ben que todos deberíamos e debemos de ter, e, en cambio, pois, os touros teñen un 4% de valor engadido. Polo tanto, isto pensamos que algo que di moito de quen nos está gobernando e para quen están gobernando. Un punto 2 sería que se exclúa a Galiza da orde en definitiva para a tramitación respecto dos suplementos territoriais para o exercicio 2013 por atentar contra as competencias galegas en materia de tributación ambiental e por seren contrarias para os intereses do tecido social e económico galego, correspondendo ao Goberno do Estado a asumir os custos que poida ocasionar a aplicación destas sentenzas. E un terceiro punto sería modificar a Lei 24/2013 de 26 de decembro do sector eléctrico de forma que se permita a regulación dunha tarifa eléctrica galega que Galiza poida beneficiarse pola súa condición de nación produtora de enerxía eléctrica de peaxes máis baixos que permitan un abaratamento para os consumos domésticos e empresariais en compensación por soportar eses custos sociais e medioambientais que estas instalacións están producindo na nosa Galiza. Nada máis, moitas gracias. Imos apoiar a moción, pero queríamos pedir que se engadira algo e tamén queremos señalar unha serie de cousas que nos parecen, bueno, que algunhas un pouco incongruentes e outras que habría que ir señalando, non? O argumentario empeza dicindo que entendedes a enerxía como un ben público. Nós tamén, pero entonces olvidouse vos poñer nos acordos a creación de unha empresa pública de enerxía. Hainas en outro sitio e, ademais, e isto era o que queríamos engadir, ademais, queríamos engadir nesa moción, hai concesións caducadas
as que non se pide o rescate. O sea, o rescate non, é dicir, non, mira, eso caducou, isto é noso. O empresario sigue explotando despois de que lle acabara a concesión. Sin España. E ninguén... Entonces, a partir, son pequenas hidroeléctricas, pero hai varias. A partir dese rescate podría ser perfectamente o primeiro chanzo para unha empresa pública se efectivamente pensamos que a enerxía pois é un ben público. Por outro lado, é algo que, como nos señalaba Lagares no seu momento, a ver cando volvemos a ver, por certo, nos dicía que a Alemania está creando empresas públicas de enerxía, principalmente en relación ás renovables e todo isto. Despois, a ver, en torno ao da enerxía é unha pura desfeita. Efectivamente, habrá que baixarlle o IVA. O IVA do 21, pois, bueno, non sei se é o super reducido, pero habría que baixarlo. Pero conste que eso vai nos salir de outro lado. O que deixamos de pagar por aí, ímolo pagar por outro lado. Pero o que sí teríamos que pedir, tamén o din aí na moción, é que aquí como entran, conforme vai habendo demanda de enerxía, como entran? Entran das máis baratas ás máis caras. Entra a nuclear, entra a hidráulica, entra a eólica, entra o carbón e entra o gas. Por certo, a máis cara, e tamén lle quería dicir ao Bloque que Reganosa non veu para onde está sola, nin se puxo ali sola. Nuclear, hidráulica, eólica, carbón e gas. E no momento en que entra a máis cara, págase todo o precio da máis cara. Pois, home, ao mellor, antes de baixar os impostos, que tamén habría que pedir que se pagase cada cantidade segundo o custo de produción. Señálase aí, pero, sin embargo, despois ao final non se pide. Tarifa eléctrica galega. Bueno, vale, nós estamos conformes, pero sí que nos sona moito a ladaíña, pero as contas nunca as vimos. Efectivamente, somos exportadores dun tercio da enerxía eléctrica que producimos, pero non lle estamos botando as contas a que as nosas dúas centrales de carbón teñen os días contados. Ao mellor xa non somos tan excedentarios. Habría que facer contas. Eu as contas realmente nunca as vin. Sí que comparto que o da tarifa eléctrica. E despois, en canto aos impostos, pois vale, nós tamén estamos a favor, repito, pasar do 21 ao 4, pero é que hai unha cuestión, que é que hai un imposto da electricidade que é dun 5,1 que a súa vez volve a pagar IVA, o cal é unha completa irregularidade. É irregularidade tras irregularidade. Bueno, dito isto, nos apoiamos e gustaríanos que meterades aí o de pedir o rescate daquelas concesións de produción de enerxía que remataron o seu período de vixancia. De acordo, persoal. Nós tampouco entendemos, nin debería de darse que en diferentes zonas de España pois haxa diferentes precios da enerxía. Por eso, nós tamén vamos a apoiala, porque realmente é necesario facer algo, un cambio. Pero parecenos que ten que ser a través da lei, e esperamos do Goberno que así se faga, porque non pode estar como Galicia sendo neste momento productora excedentaria de enerxía, tela que pagar ese prezo. Por iso, nós esperamos que, dentro do Goberno, con todas as legislacións, cambios que haxa que facer, pois se vaya cambiando todo isto. Nada máis. Gracias.
Nós estamos de acordo co primeiro punto, que é a baixada do IBI, xa que o verdadeiro problema da enerxía son precisamente estes ataques populistas, e isto non se pode consentir. O sector eléctrico en España e en Europa é o máis intervido e regulado de todos. E nin tan sequera un 27% da factura eléctrica que nos chega ás nosas casas está no mercado liberalizado. O resto son todo impostos. E por encima hai intervencións gubernamentales constantemente. Nós entendemos que o problema dos precios da electricidade en Europa é o deseño político e o exceso de intervencionismo. Por exemplo, en Europa pagan máis do doble pola electricidade que en Estados Unidos. Por iso, vostedes o que tiñen que facer é instar ao goberno central a que baixe os impostos e as subvencións que son os que supoñen máis dun 50% da factura, e non farán falta máis discursos populistas antiempresariales que son que o único que pretenden é manipular este tipo de problemas que son moi graves. Gracias, máis nada. Vamos votar en contra. Reiteramos, eu creo que asumimos o punto sí, de recuperar. Non temos ninguna... Non, eu quería decir que, efectivamente, dúas cousas máis que eu penso que sí que é posible. Existen en lugares de Europa donde sí funcionan, o sea, donde sí hai, cada territorio, a regulación do autoconsumo é viable, e os plans de eficiencia enerxética tamén. Mentras sexa... nestes momentos si somos en Europa, en Alemania, por exemplo, están por eso están privatizando, ou por eso están volvendo a facer pública, efectivamente, porque se deron conta, non como José María Aznar, que efectivamente tiñamos empresas públicas e as privatizou. Naquel momento non pagábamos a luz cara, empezamos a pagar a luz cara cando o señor Aznar e outros que viñeron despois del tamén, pois seguiron e fixeron que as empresas públicas, tanto Inestal como creo que as Inespal, que era a Sociedade de Participación Industrial, a SEPI, daquel, que a vendeu por 61.500 millóns de pesetas. Regaloulla, prácticamente, quero dicir, pero que iba... Neste momento somos excedentarios, e si a temos, e xa o fomos durante moito tempo, e xa durante moito tempo nos estuveron expoliando, efectivamente. Nos expoliaron desde sempre. Aquí temos os encoros, temos as pontes, etcétera, e pagamos, efectivamente, moito máis que os madrileños que já levamos nós para lá e que non teñen o aquel social. E aquí tamén, efectivamente, intervencionismo, sí, intervencionismo do PP foi que, cando o Bipardito fixo a mellor lei de enerxía en Galicia e en España, chegou o PP, desmantelou todo, efectivamente, e, ademais, deronllo aos seus amigos moito máis caro e, efectivamente, tuveron que pagar unha multa a xusticia díxolle que o que fixeran non o tiñan que haber feito e que o fixeron mal. Polo tanto, non veñan agora dicindo que intervención na electricidade, intervención é o que hai que facer, efectivamente, para que a electricidade sea un servicio público, que todo o mundo poda ter luz e calor nas súas casas a un precio decente. Nada máis, moitas gracias. Pasamos a votar. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado. Pasamos a seguinte, que é moción de apoio a traballadores e traballadoras de Alcoa. Defendemos a urxencia e logo pasamos á lectura dos acordos. Bueno, ante os problemas que veñen derivados, efectivamente, pois deste problema que acabamos de estar falando, que ten a empresa Alcoa, entre comillas,
e que anuncia o peche de apoio aos traballadores e en contra do peche de Alcoa a empresa da Coruña. Nada máis. Ben, votos a favor da urxencia. Desde o 17 de outubro a empresa Alcoa está dicindo que vai cerrar a empresa e polo que traemos os seguintes acordos e que é expresar o apoio aos traballadores e traballadoras de Alcoa ás súas movilizacións, demandar á Xunta de Galiza a que realice de todas as accións necesarias encaminhadas a garantir os centros productivos e os postos de traballo de Alcoa en Galicia, a comenzar por que se solicite inmediatamente da multinacional a retirada do R de extinción de emprego. 2. Promover a constitución dunha mesa de negociación para loitar pola continuidade da empresa na que se dea participación ao cadro de persoal, entidades sociais e administracións comprometidas coa súa permanencia e negociar co Goberno Central un marco enerxético estable para que a industria do noso país que permita unha tarifa eléctrica galega que mellore a nosa competitividade por seremos produtores excedentarios de enerxía e contribuindo así ao abaratamento da factura destas industrias baixo o cumprimento dunha serie de compromisos de investimento e de mantemento dos postos de traballo. Moitas grazas. Concello de Rianxo en Común. Bueno, nos imos apoiar. Nos imos apoiar, pero, bueno, volve un pouco o asunto este da tarifa eléctrica galega. Eu creo que, efectivamente, Alcoa é un mega consumidor de enerxía, porque cando se asentou como alúmina, levaba aparellada unha central nuclear en Xove. Foi a primeira folga que algúns fixemos cando tiñamos 17 anos contra aquela nuclear. É un erro pensar que se a Alcoa lle baixamos enerxía, a Alcoa se queda. A Alcoa xa marchou. Isto é un déjà vu. Isto xa o vimos 1000 veces. Podemos permitir que Alcoa nos muxa máis ou nos muxa menos. Xa nos leva muxindo, porque é simplemente consulta de Wikipedia, calquera pode facer, quen é Alcoa? Alcoa, multinacional americana, tal, pero Alcoa, ben, pero resulta que compra o INI alúmina hai 4 días, no 98. Sabedes quen gobernaba aquí no 98, verdad? Bueno, dá un pouco mesmo, pero compra ya tal. Non tarda, bueno, tarda 10 anos xustos en decir que ten perdas. E a partir de aí, etcétera, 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 etcétera. Non? É o que sempre se ve. Por certo que nace multinacional americana que no 45, consulta en Wikipedia tamén, calquera pode facer, unha lei antitrust, antimonopolio americana, fai que se divida e aparece Alcan, que agora é Río Tinto, Alcan, que a temos aí arriba e dentro de nada aí abaixo. Ou sea, estamos pillados. E nos imos apoiar, pero pensamos que estamos tropezando unha e outra vez na mesma pedra. O que tiñamos que mirar era como nos quedábamos con eso e como poñíamos eso a funcionar. Eles xa se foron. Eu non lles daría máis cartos, intentaría rescatar os que lles demos e ver como isto, porque isto acaba como acaban todas as cousas neste país. Acaban con unhas indemnizacións máis ou menos daquela maneira para os 400 que agora están ali, os seus fillos, os seus netos e a comarca queda sin nada. É o eterno mito de Sisifo, unha e outra vez tropezando na mesma pedra. E máis, creo que, xa que estamos falando desto e de enerxía e tal, sería bo ir pensando, porque dentro de 4 días estamos falando de Meirama e dentro de 8 das Pontes. Apoiamos a moción, creemos que hai que expresar o apoio aos traballadores, pero o que non xa teríamos máis dudas é se como traballadores de Alcoa ou como traballadores
de algo que se cree aí para darlle desenvolvemento á comarca. Bueno, nada máis, nos apoiamos eso. Bueno, nós temos a apoiala, pero bueno, a mesa esa xa levan unhas semanas traballando, espero que dé os froitos. Dicir que dentro do noso grupo apoiarase todas as iniciativas a favor do mantemento do emprego en Alcoa, sin partidismo e con responsabilidade, intentando aunar esforzos, que é do que se trata diante dun problema deste tipo. Nada máis. Nos vamos a apoiar igualmente, pero gustaríanos añadir o que se aprobou por unanimidade no Parlamento de Galicia, que poñe en marcha e antes da finalización da anualidade orzamentaria do 2018 as compensacións previstas na disposición adicional 145ª da Lei 6/2018 do 3 de xuño de Orzamentos Xerais do Estado para o ano 2018 por importe de 150 millóns de euros. Estas compensacións deberán estar condicionadas a inversións para a viabilidade tecnolóxica futura das factorías e o mantenimento do emprego. 2. Que para o exercicio 2019 e seguintes se implante un novo réxime de compensación por custos adicionais incluídos no precio da electricidade soportados polas industrias electrointensivas. Estas compensacións deberán estar condicionadas a inversións para a viabilidade tecnolóxica futura das factorías e o mantemento do emprego. 3. Que para os anos sucesivos se establezcan todos os mecanismos de compensación necesarios previo acordo coas comunidades autónomas afectadas para que este tipo de industrias compitan en igualdade e en condicións coas súas homólogas europeas. Estas compensacións deberán estar condicionadas a inversións para a viabilidade tecnolóxica futura das factorías e o mantemento do emprego. E 4. Demandar á empresa Alcoa a súa reconsideración e retirada do expediente de extinción de emprego sobre a totalidade da plantilla na súa factoría da Coruña, tentando buscar as solucións entre todos os axentes políticos, económicos e sociais afectados e abrir unha mesa de negociación con todas as partes implicadas para buscar unha solución. Solucións que teñen que presentar líneas de actuacións adecuadas a do futuro que garantan o mantemento da produción e do emprego en factorías de A Coruña. Gracias. O da mesa está, aí hai unha cousa que se É moi parecido, pero isto é tal cual. Se queredes poner así, se non nos vamos a apoiar. Son os 4 puntos. Entón, sería engadir estes, non? 4 puntos que responden ao que se aprobou por unanimidade e por todos os grupos no Parlamento Galego. Bueno, pois, válemos así, engadidos, sí? Sumados. Entón, xa se facilitan eles para... Pois, votos a favor, entón, era aprobada por unanimidade. Moción de Rianxo en común apoio a plataforma Defende a Galega. Bueno, hai que justificar a urxencia. Bueno, a urxencia aquí no de Defende a Galega basicamente recóllese que se cree a creación do Consello de Informativos. Home, despois de 7 anos, a lei é de 2011, pois, despois de 7 anos, eu creo que non fai falta justificar moito a urxencia. Votos a favor da urxencia? Bueno, casi a vou ler, vou ir rapidiño. A ver, lonxe quedan os tempos nos que os medios de comunicación aparecían englobados nas industrias de carácter cultural e parecían estar chamados a contribuir á toma de conciencia da poboación sobre as condicións nas que discorría a súa existencia e os resortes que facían que a realidade fora esa e non outra. Nestes tempos de posverdade e noticias falsas, os medios de comunicación son utilizados
con apenas disimulo polos poderes fácticos, nomeadamente o económico, para manter o status quo. Nesta situación, unha das sillas que van quedando son os medios públicos, que, como di a Lei 9/2011, garantizan os valores do pluralismo, veracidade e accesibilidade a fin de contribuir á formación de unha opinión pública informada. Sabemos que estes termos non son sempre suxeito de polémica e necesitan ser debatidos e reformulados. Por iso nos parece tan importante a creación do Consello de Informativos, unha das principais demandas da plataforma. A plataforma defende a galega, que ten manifestado de xeito reiterado a súa imparcialidade política e o seu único interese en reivindicar uns medios públicos que cumpran mellor coa función que lles asigna o propio Estatuto de Autonomía. Ademais, non reivindica o recoñecemento de ningún novo dereito. Piden exclusivamente que se cumpla a Lei 9/2011 de 9 de novembro dos medios públicos de comunicación audiovisual de Galicia. O artigo 4 da citada lei recolle os principios inspiradores da mesma. O apartado H deste artigo enuncia como un dos seus principios a obxectividade, a imparcialidade, veracidade e neutralidade informativa, así como o respeto á liberdade de expresión e á formación dunha opinión pública plural. Co fin de cumprir con este e co resto dos principios, o artigo 36.2 di: o Estatuto Profesional contemplará a creación dun Consello de Informativos como órgano interno de participación dos profesionais da información da Corporación RTVG, a fin de velar pola independencia, veracidade e obxectividade dos contidos informativos difundidos por todas as súas canles. Por outra banda, inciden os traballadores e traballadoras no risco real de desmantelamento da entidade pública. Fundamentan este risco no peche das delegacións da UTVG existente ata hai poucos anos, na eliminación das desconexións da Radio Galega, na desaparición do Diario Cultural ou na cada vez máis escasa produción propia. En relación a estes dous últimos aspectos, o citado artigo 4, onde se recollen os principios inspiradores da lei, no seu apartado B, di a promoción e difusión da cultura e a lingua galegas, así como a defensa da identidade de Galicia. E o C, o fomento da produción audiovisual propia e de emisións que axuden á proxección de Galicia no exterior e de a información ás comunidades galegas no exterior. O vindeiro 16 de decembro cúmprense 7 anos da publicación da lei no Diario Oficial de Galicia. Pensamos que non é sin tempo que se solicite o cumprimento da mesma. Os acordos que propoñemos son instar ao Goberno da Xunta de Galicia ao cumprimento íntegro da Lei 9/2011 dos medios públicos de comunicación audiovisuales de Galicia, garantindo a creación do Consello de Informativos tal e como recolle dita lei. Manifestar o noso apoio á plataforma Defende a Galega e aos profesionais da Televisión de Galicia e Televisión Española en Galicia nas súas reivindicacións por un traballo libre e independente, e dar traslado dos acordos ao Goberno da Xunta e á plataforma Defende a Galega. Nada, nos vamos a apoiar, por suposto, porque nos parece que é moi importante que as profesionais pois podan desenrolar un traballo libre e independente que garanta os valores de pluralismo, veracidade e accesibilidade, coa fin última de contribuir á formación de unha opinión pública informada, que é iso o que se busca, nada máis. Gracias. Hai unha lei dos medios de medios públicos que se non se cumple o que haberá que facer é demandalo nun xuzgado. Como ocorre, por exemplo, con TV3 en Cataluña, que incluso o seu director foi reprobado no Parlamento catalán. Miren, os telexornais da TVG son os máis vistos polos galegos e galegas. Non existe tal manipulación. Eso mesmo decían vostedes de Radio Televisión Española e agora teñen unha baixada de audiencia importante gracias aos seus cambios. Co cal o Partido Popular non vai apoiar. Gracias. Veñerás vai a apoiar porque, efectivamente, para nós a TVG debería ser un medio no que a cultura, a lingua e a promoción audiovisual pois fose o seu ser.
Pero a xuicio do persoal que se moviliza, nada desto é posible cando os partidos políticos ou as corporacións e os propios gobernos se filtran tanto na TVG como na Radio Galega e son capaces de impoñer criterios de selección de noticias, argumentación de intereses particulares e advírtennos que os medios públicos perden así a súa razón de ser, non? Porque o dereito á información, efectivamente, está na esencia, debe sempre prevalecer. Debe ser o seu traballo, ese debe ser o traballo da TVG. Por tanto, vamos a apoiar as reivindicacións dos traballadores. Sí, quería engadir, efectivamente, afondar que progresivamente a TVG foi perdendo espazos onde podía falar a xente. Cando falamos informativos territorializados, deixouse prácticamente de facer programas en clave comarcal para ter información tal. Prácticamente moitos temos vetado, pero prohibido, hasta falar na propia festa da Xouba pode falar calquera, pero non o alcalde de Rianxo ou políticos de Rianxo, non podemos intervir, e esa instrucción que teñe, e é real, non, agora tócame, quero dicir que é a realidade, que os espazos onde podía haber alguén que dese algo diferente, absolutamente eliminaronse. As únicas figuras que poden sair en inauguracións ou en cousas son o goberno da Xunta, ninguén máis. É dicir, cando se fala de control, é certo, sale o que se controla desde os medios, desde as direccións da propia TVG. E nós, xa digo, desde as localidades, desde as comarcas, prácticamente non existimos. A parte de gravar eventos gastronómicos e tal, incluso dase que hasta non podemos falar das bondades da Xouba nós, non podemos, non salimos. Esa é unha instrucción clara que teño. E cada vez que tal, ese político, non, ese non pode falar. Pero para falar de deporte, ou para falar de... Esa é a realidade. Entón, de alguma maneira non me estrana que neste momento a xente da TVG este xa masivamente secundando vestido de negro, que o que lles queda como protesta, que se estean xuntando e manifestando, amosando o control absoluto que se pretende ter sobre a TVG. E, bueno, se hai que dicilo de outras, pois tamén hai que dicilos. Pero en algún momento os telexornais ou en algún momento a propia televisión, agora está unha persoa dirixíndoa, Rosa María Mateo, que traballou para moitísimos gobernos de distintos... Eu recordo xa desde o UCD, e aí está, non? É dicir, que nunca tan plural hai que facer un medio, pero en vez de ser máis plurais cada vez, a TVG foi progresivamente pechándose en sí e sendo prácticamente un nodo do que fai o goberno. E entón eu creo que é unha moción que animar tamén a valentía da xente da TVG, os traballadores, porque estánse xogando en moitos casos o seu xornal, non? Nese caso tamén apoiar a súa reivindicación e a súa vestimenta en negro nesta demanda. Sí, despois, si tal, volvo outra vez. Solamente quería decir, con respecto ao seu discurso, que lembro perfectamente a tenente alcalde falando nun programa según vostedes, manipulada, que non pode intervir ningún político sobre o tema da Xouba, non fai moito. Tamén creo que vai estar a Radio Galega nestos momentos para un evento aquí en Rianxo. Isto que se me está ocurrindo agora, para que vexa tamén os rianxeiros e rianxeiros a veracidade que ten o discurso do alcalde de Rianxo. Mais nada, gracias. Estaba claro, que efectivamente tivo que ir en sustitución do patrón maior, porque non había ninguén que falara sobre. Pero mira, pero non fun. Sí, xa está. Eu estaba... Por favor, vale, pois estupendo. Mira, que ben, eu sí que estaba ali presente cando na festa da Xouba, lembro demais perfectamente, indo no barco, na xeiteira, unha actividade pagada polo Concello, promocionada polo Concello, financiada polo Concello, cunha barca do Concello, subiron, eu estaba nesa barca, bogando ali, e a pregunta da xornalista, pero que fale o alcalde, decíanlle os remeiros.
No, que os políticos non. E esa é a miña resposta, e como quero concluir, certifico que esa é a realidade da situación. E prácticamente é fixarse, que a nada que miren non só son eu, que se for eu solo, son prácticamente todos, incluídos os propios alcaldes do Partido Popular, que prácticamente están desaparecidos nos informativos porque suprimironse as desconexións comarcais. Antes facíanse, había pequenos equipos que ían por aí e iso desapareceu. Dice que é para forrar, pero a realidade é que perdeu esa pluralidade. Entón non sale ninguén que non sexa a propia axenda gubernamental. E iso é o que entendemos que non está correcto, e o que de alguma maneira se quere cambiar e o que tamén se proíbe. E sobre todo cando xa deriva en momentos tremendamente sesgados de información, donde unha manifestación contra a mina de Touro prácticamente desaparece do informativo. O sea, casi 60.000 persoas, 20.000, 30.000 no Obradoiro berrando contra unha mina e non aparece as noticias. E aparece 2 ou 3 non sei onde, calqueira pobo, 2 ou 3 protestando por algo e teñen máis cobertura que unha información de 30.000 galegos e galegas pronunciándose en contra dunha mina. Esas son as cousas que, de alguma maneira, eu creo que se quere eliminar e creo que ao final favorecería a todos e a todas, establecer un sistema dese consello que menciona a emenda. Votos en contra? Votos a favor? E pasamos a última das mocións, que é a moción de Rianxo en Común, apoio a mobilidade do estudantado rianxeiro. Bueno, a ver, a nós non nos pasa por alto que as competencias do Concello en materia educativa pois non ten, non? Pero sí que hai unha realidade que os rapaces da posobrigatoria nas vilas pois teñen unha oferta moi limitada en relación ao abano do posible, non? Entón, en moitas ocasións pois teñen que desplazarse. Para iso, pódese aducir, pois están as bolsas, pero o sistema de bolsas é tan ineficiente que non se resolve hasta o mes de marzo ou abril, co cal moita xente pois nin siquiera, aínda que tuvera dereito a ela, pois ten que ter con que pagar o desplazamento durante eses 6-7 meses hasta que resolven a bolsa, non? Vale, xa vale. Bueno, entonces a nos ocurríasenos que, creo que xa o planteáramos en algunha outra ocasión, non sei se así de xeito formal, pero sí, que se podría dedicar unha cantidade pequena, sí, porque son cantidades pequenas, a eso, e que esa cantidade nos na documentación, nas resolucións da alcaldía, vemos moita publicidade, algunha é vémola xustificada, outra é imprescindible porque é legalmente obrigado a facela, pero tamén vemos outra que pensamos, segundo o noso criterio, que se podría prescindir tranquilamente dela e a dedicar eses cartos a algo máis necesario, como pode ser facilitar un pouco o estudio ao rapaces da posobrigatoria. Por isto propoñemos 2 acordos. Un é restringir as campañas publicitarias en medios de comunicación financiadas polo Concello de Rianxo a aqueles anuncios estritamente necesarios, e 2, destinar ese gasto á creación dunha bolsa de apoio á mobilidade do estudantado rianxeiro que cursa niveis non obrigatorios. Nós entendemos que a mobilidade é moi importante nun territorio para que a xente pode ter igualdade de oportunidades. As axudas estarían moi ben, pero sobre todo o que se pediría era que tuveras oportunidade de pagar ese medio de transporte que che pode levar a onde necesitas,
que moitas partes, sobre todo nas parroquias, pois non teñen combinacións para poder asistir a donde, aínda que teñas os recursos. Entonces, nós estamos de acordo que, ademais, se consideramos que son partidas que podan prescindirse de facerse gasto e se poda facer noutro, pois por que non? Pero, bueno, o problema é máis de fondo, que a veces non tes a posibilidade de usar un medio de transporte que che comunique ca zona onde realmente necesitas. Aí é onde, que seguro que non temos que facer nos solos, que ao mellor hai no que ver de forma comarcal pero, bueno, eso tamén é importante que o tiveremos presente, nada máis. Nos vamos a apoiar a proposta. Gracias. Ben, o BNG está, efectivamente, por a educación pública e gratuita para todos, en todos os niveis, incluso no universitario, pero, efectivamente, é unha competencia que é de educación e, polo tanto, pedimos e queremos que, efectivamente, desde o Estado, pois, se faga efectiva esta máxima. Apoiamos que os rapaces estudien, podendo ser en Rianxo. Xa que preferíamos que Rianxo pois tuvera FP, que o ten, e que opten por os cursos que podan estar o máis preto dos seus domicilios, para que non teñan que desplazarse, nin teñan esos gastos, e que haxa unha distribución por parte da educación acorde ao que hai que estudiar e aos entornos e á xente que queira estudiar. Aquí aprobouse, vou ao que dixo a compañeira do PSOE, do que intentamos, aprobamos unha moción para sumarnos ao transporte metropolitano, que vostedes votaron en contra, quero recordar, que é unha medida para que eso, efectivamente, non suceda e que os rapaces podan ir dende aquí o máis baratamente e o máis posiblemente cómodos a eses sitios onde teñen que estudiar. Polo tanto, tamén temos unha bolsa de 10.000 euros para transporte. Polo tanto, penso que temos cubertas todas esas necesidades que poden ter os nosos estudiantes agora mesmo. Pero, ademais, hoxe soubemos, casualidades, de que o Consello da Xunta pois tamén vai pagar o transporte público de todos os rapaces menores de 19 anos. Polo tanto, penso que nesta ocasión aprobar esta moción cando non temos esa demanda dos estudiantes, porque aquí estamos abertos a eso e non vemos unha demanda por parte dos estudiantes e que hai cubertas, ou que podemos ter xa cubertas esas necesidades, por parte nosa e por parte da Xunta, e decir que educación, o goberno, que dunha vez por todas faga unha lei universal de educación pública e gratuita para todos. Moitas gracias. Sí. Eu quería simplemente dúas cousiñas. A ver, non hai demanda, non hai bolsa, non hai demanda. O resto dos concellos da ría, parte deles teñen bolsa, teñen demanda, polo que eu sei. Entonces, sí. E despois a segunda cuestión. Transporte metropolitano, efectivamente. Pero olvidouse de decir por que votamos en contra. Claro, porque non nos parecía adecuado que toda Galicia se sumara ao transporte metropolitano de Compostela, que sumáramos tal. E nosoutros, o que propoñíamos cando nos opuxamos ao transporte metropolitano era que se creara unha área de transporte na comarca con lanzadeiras para acceder ao metropolitano, que é importante, porque senón queda un como un pirata dicindo, estalle pedindo ao Concello que cree unha bolsa para transporte e resulta que hai 4 días votou en contra. Aparte de que, como esperan os rapaces polo transporte metropolitano, me parece que... Creo que hai algunhas medidas máis que se teñen explorado. Unha delas
xa digo, sale hoxe precisamente no Consello da Xunta que a gratuidade a todos os rapaces menores de 19 anos. Cara un lado, cara outro, non é só para Santiago. A parte, nós entendíamos tamén que, efectivamente, o transporte metropolitano era, non é difícil ver para onde van a maior parte dos fluxos de viaxe da xente de Rianxo, no que ten que ver coa universidade. A maioría, dos que non están cobertos co transporte gratuitos, van cara a Compostela. Tamén seguramente para Vigo. Pois tamén haberá que pedir algunha cousiña así, pero os fluxos de transporte cara a Santiago son masivos, son maiores, eu entendo que con respecto a outras localidades. O Consello da Xunta tamén hoxe nos fala dun cambio no que é o transporte, da xestión do transporte a nivel galego. Entón, quero dicir que hai determinados elementos que nos fan ver que poidamos ser prudentes porque vai haber mudanzas. E aparte, salientar iso, que nos puxemos sobre a mesa 10.000 euros que están nunha moción que igual, efectivamente, teñen que desenvolverse no orzamento do ano vindeiro ou ampliarse e ver de complementar, pero que hai mensaxes a día de hoxe que de alguma maneira permiten que o Concello siga desenvolvendo un papel de apoio e non ser o protagonista principal no que é o pago dos autobuses ou do transporte, pois tamén é así. Entón, bueno... Porque non facemos unha cousa, nós cando, evidentemente, entre toda esa gratuidade, non imos periguir que se solape a aportación do Concello coa gratuidade dos outros, pero mentre non haxe esa gratuidade, vamos poñernos o noso grande area. E despois hai outra cousa, simplemente un matiz. O dos universitarios este é o menos grave. O máis grave é que aquí hai cantidad de rapaces de aquí de Rianxo estudiando en Boiro, ou en Ribeira, claro, pero digo, eso que vai entre os 16 e os 18 anos, están facendo un ciclo médico, están facendo, e están, pois ao mellor, están en Padrón, están en Boiro, están en Ribeira. Bueno, votos en contra, abstencións e votos a favor. Acabáronse as mocións, pasamos ao apartado robos e preguntas. Peza en Rianxo en Común. Como quedou a última moción que non o dixo? Nada, era un matiz solo. No mes de outubro vemos a aprobación de moitas facturas con reparo suspensivo. Un pouco máis para atrás. Hola. Sí. No mes de outubro vemos a aprobación de moitas facturas con reparo suspensivo, onde o órgano competente é o Pleno. E vemos que o alcalde levanta dito reparo sumando as cantidades dos levantamentos de ditos reparos, vemos que superan a cantidade de recoñecementos extrajudicial que trouxeron antes, que tratamos antes aquí. A miña pregunta é cal é a motivación para levantar ditos reparos e non tratar ese asunto en comisión ou mesmo no Pleno. Tamén vemos a omisión de cumprimento para a contratación menor por un importe superior aos 15.000 euros máis o IVA. Pódenos explicar cales foron as motivacións deste incumprimento e como xustifica? E como non podía faltar os reparos con carácter extensivo a provedores con facturación de trato sucesivo, volvemos outro mes a ver os mismos reparos. Dixeron que ian a empezar coa licitación de novas contratacións. Xa temos algunha data para o inicio desas ditas contratacións? Parecelle, vemos tamén que ás veces están anunciando nos medios de comunicación que están facendo unha boa xestión. Parecelle a vostedes que están facendo unha boa xestión? Vemos que ano tras ano o Instituto de Rianxo segue sin poñer a FP básica para moitos rapazas e rapazas do noso concello que, ao mellor, por distintos motivos non acceden a outro tipo de formación.
Gustaríanos que o Concello de Rianxo se dirixira á Concellería e preguntara cal é o motivo do non funcionamento da FP básica no noso instituto. E sabemos que hai 20 familias do noso Concello que teñen que desplazarse fora do Concello de Rianxo para que os seus fillos e fillas cursen este tipo de FP. Dende o Concello podenlle ofrecer algún tipo de axuda ou algún tipo de proposta alternativa para poder mobilizarse, evidentemente, outros concellos. Por outro lado, quería comentar un rogo ou pregunta que xa temos feito varias veces, é sobre os areais para andar con mascotas. Teñen en mente, plantexado ou algo polo estilo, algún horario ou algunha zona específica para que poidan pasear os veciños e veciñas de Rianxo para as súas mascotas? A Comisión para a Auga, para a municipalización da auga, leva dende setembro de 2017 sin reunirse. Pódenos explicar os motivos? Porque vemos un pouco... Vemos moi mal, que desde setembro non se volveran a reunir. Tamén temos algún coñecemento sobre a subvención que presentamos ao IDAE para a renovación de luminarias. Vemos que a Pobra xa fai uns cuantos meses que a deron e nós vai a acabar o ano e vemos que non temos ningún coñecemento. Fai varios meses, moitos meses, falaron que estaban coa elaboración do plan de emerxencias. A nosa pregunta é se xa remataron ou ainda están ou en que punto do plan están. Este tamén é unha pregunta que xa fixera, non se me contestou, quería insistir. O carga e descarga que fixeron exclusiva por a Mercadona, canto vai recaudar o Concello por esa taxa? O parking municipal tamén xa fixemos un rogo, fixemos preguntas e vemos que sigue estando en tan mal estado como estaba fai esos meses que preguntamos. Rogamos que se poñan as pilas e fagan o mantenimento que teñen que facer. Xa pasaron máis de 6 meses, bueno, máis de 8 meses, perdón, porque este xa fai máis de 2 meses que fixen este rogo. Xa pasaron máis de 8 meses dende que se convocou a mesa de seguimento das mocións, tal como acordamos que se convocaría cada 6 meses. Rogamos que se convoque canto antes. Este é o terceiro pleno que o volvo a rogar. Por favor, un pouco de seriedade. Temos varias cuestións que son a bandeira do grupo de goberno, que é a recollida de lixo, a auga, a luz e saneamento. Sabemos algunha data para algunha destas cuestións en concreto? Despois, por outro lado, temos unha petición que xa habíamos feito ao alcalde sobre a placa do lavadero do Pazo. Ali no lavadero, quitaron unha placa pola lei de memoria histórica e os veciños pediron reiteradamente que se poña unha simplemente co ano de construción. Comprometeuse a facelo, levamos outros 3 meses sin ver ningún tipo de obra. E hai outro tipo de actuacións que están demandando tamén a Asociación de Veciños. Espero que se lle faga caso o máis antes posible. E por outro lado, quero que nos indique en que momento, lugar ou iniciativa o grupo de Rianxo en Común dixo ou expuxo que os que máis gañaran menos pagan. Rogamos que deixe de distorsionar a realidade, porque o grupo de Rianxo en Común en ningún momento estuveron esas palabras que vostede mencionou ao principio do pleno. E por outro lado, quería facer unha reflexión, digo yo ao alcalde, porque é o único que me podo dirixir en este momento, que me parece un pouco demagóxico que se defendan mocións do 25N ato seguinte se as teñan a condena dunha violencia machista que ademais vai reprobada cunha sentenza. A vostede que lle parece? Máis nada, moitas grazas.
Respecto desa última, debe de dirixida a min ou a nós. Bueno, non pasa nada, vou non a deixar. Sí. Eu creo que, a ver, as exposicións, o momento de explicalas foi o momento das mocións. Eu creo que quedou explicada por qué e tal. Entón, despois igual vou pedir salir, pero non me pedir a min que explique que pensa. Porque este é o momento onde usted me pregunta e eu respondo. E lle parece a vostede a súa posición? A miña posición foi a que expresei como membro do equipo de goberno ao votar a favor da declaración. Esa é a miña opinión. Entón, estou de acordo con iso, non me entro a valorar e tal, e preferiría non entrar máis a debatir. No, se me permiten, nós que a maioría da declaración estábamos de acordo, só que polas razóns explicadas, pois non vou repetilo máis. O compañero xa falou de varias cousas que nos queríamos a preguntar, pero, bueno, el falou do parking. Nós, ademais, íbamos á plaza. Sabemos que a plaza non é toda de titularidade pública, pero dá pena, cando chove un pouco forte e despois escampa, bota un montón de horas aquilo que non se pode transitar. Había que buscarlle o xeito, de alguma maneira. Nos decretos, pois vimos que no decreto 877/2018, donde se dá conta do pagamento de retencións feitas a uns profesionais, vemos que hai un servicio polo que se pagou a dos profesionais unha factura a cada un por un total de 6.877,75. Gostarían saber para que servicio foi isto. Queríamos saber tamén con que frecuencia se revisa o funcionamento dos pozos de bombeo e de saneamento, e se os de Leiro e Isorna tamén teñen esa mesma asiduidade de mantemento. Gostaríamos preguntar como está o asunto do tractor que se queimou, propiedade da confradía, e que nós estábamos usando ao abeiro dun convenio que temos con eles. Nada máis. Gracias. Rogamos maior limpeza das rúas e dos parques infantís, mellor alumbrado en Campo de Pazos, arreglar as losetas que están xunto á fonte Rianxeira, que están rotas moitas delas, limpar de verdina as calles porque houbo xente que caeu, ampliar o alumbrado que está no parque do Campo da Riba, limpar a pista paralela ao Colexio de Asados porque, por exemplo, cando foi Halloween expuxeron unhas calabazas, están todas caídas, están bastante mal. Sí, no, que sí, que eu estou de acordo co... Quero dicir, a ver, é que vexo que se me malinterpretou, que estou totalmente de acordo cas actividades, faltaría máis, aparte, se me coñeces un pouco, vamos. Pero quero dicir que, cando se fan esas actividades, que pasa alguén a limpar a calle, Bueno, pois falar co profesorado, vale. A pista do campo do Unión Vello, a pista que hai pola parte de atrás está chea de raíces a carretera, é dicir, debemos de romper o asfaltado e os coches non poden transitar, entonces si poden buscar algunha solución. Como preguntas, en Isor, no cementerio, leva máis dun mes en auga e dixéronos que era responsabilidade do Concello. Pódenos informar sobre este tema ou se en caso de que descoñecelo pódese poñer en contacto con eles para intentar solucionalo. Estudiaron algo sobre a zona de Carballales que se falou no pleno do outro día porque os veciños e veciñas siguen reclamando que, bueno, que está a zona que está na zona de Carballales o que está por debaixo do Galería. Por poñelo en dirección único ou tomar algunha solución, e se vai tardar moito este tema en solucionarse, e dinos se polo menos poden poñer un espello mentras non se toma algunha decisión. Mais nada, gracias. O espello está reclamado para colocar ali e efectivamente hai que estudar o tema de dirección única, haberá o que ver. Haberá o que ver. Esta mesma mañán creo que estiveron traballando en Isorna para resolver o tema do cementerio. Polo menos eu mandei o fontaneiro ali para que reparar unha avería que viña da Casa da República ou dunha cousa que hai ali. Bueno, pois creo que o do cementerio derivaba da avería que había ali arriba na Casa da República. Esta mañán estivo traballando, non me deu tempo de que me dera máis información sobre iso, pero que un empleario municipal estivo xa esta mesma mañán.
Alumado, e aproveito tamén para decir, cando sexa oficial a consecución da subvención do 1 millón de euros do IDAE, pois fareino saber. De momento é só oficioso, o positivo da resolución, entón prefiro non adiantarme a cando chegue iso. Iso vai vir en deriva pois algunhas solucións aos problemas de alumado que me dan, que precisamente intentaríamos mellorar con esas instalacións novas. É unha subvención importante que xa saben que leva cambio de luminarias e máis de cadros de mando. Sabemos que está ben encamiñada, que está moi ben posicionada, que ten todos os boletos para que axiña comunicarse, pero cando chegue a resolución poderei informar. Se non, só podo dicir o que acabo de dicir, que vai por bo camiño e que hai xa comunicacións de que está todo entregado e todo en boa posición, pero non podo dicilo máis antes de que nos veña a resolución. Despois tocará a segunda parte, que é como facemos para facer fronte a iso, anticipar os fondos antes de que nos devolva a Europa, etc. Pero, a día de hoxe, o que sei é isto, que vai positivo e que resolverá algún tema que veñen aí, entre outras, sustitución do alumado campo de arriba. Tomo nota da limpeza verdín, algunhas se limparon, agora hai unha máquina, xa tamén se mandou, renovouse o cloro para intentar botarlle a varias rúas ese cloro e co hidrolavado intentar eliminar o verdín das nosas rúas. O tractor está aberto un expediente, segundo creo, para devolverlle a cofradía o importe do tractor queimado. Estas son as veces cousas que deuse rompeu, haberá que intentar financiarlle polo valor correspondente un tractor á cofradía. Hai un pequeno expediente aberto para esa devolución, porque xa a propia cofradía tamén o puxera en coñecemento do Concello, en coñecemento do seu desexo de que fora renovado. Sabíamos perfectamente que se estragara. Os pozos de bombeo, neste momento, os pozos de bombeo de Isorna e Leiro, o seu mantemento corresponde á empresa concesionaria. Costou, no caso de Isorna, sobre todo, que se metera nesa dinámica, obrigounos a nós a moitísimo traballo tamén, incluso con medios propios, de ir revisar os bombeos, e agora competencia xa exclusivamente da concesionaria antes de que se tome unha determinación en canto a outras maneiras de xestión. Sí que, por parte da Xunta, que estivo outro día aquí connosco para anunciar as obras inminentes tamén da nova depuradora de Rianxo e do novo colector, sí que nos indicou que ao ser a mesma concesionaria dunha das obras que vai permanecer, por así decirlo, creo que eran 18 meses máis xestionando a depuradora, unha das empresas, Copasa, que tamén ten a xestión a obra encomendada daqui de Rianxo. Como van estar por aquí, que amplía hasta o máximo, o que nos deixa tamén a nos un marxen de 18 meses onde non temos que xestionar a depuradora de Isorna. A maiores, iba a vencer un prazo agora en decembro, pois amplíase 18 meses máis, onde asumen eles as tarefas de mantemento desa depuradora. Teñeme que intentar dar algún dato máis do tema da retención deses profesionais, porque non con este dato só. Si, son, pois entón xa o aclaro. Estes profesionais son todas as persoas que dirixiron o equipo técnico da restauración do Castelo da Lúa, da Torre. Son arqueólogo, restaurador, deseñador e arquitecto da zona. Entón corresponden aos seus honorarios e as súas liquidacións, que irán contrato a parte do que era a dirección da propia obra, a actuación que levaron eles. Das cabazas caídas, limparemos, pero o que non é normal que despois dunha actividade escolar, de repente, esas mesmas cabazas que son tan bonitas, o seu lugar proceder ao propio centro de ensino a tiralas á pista. Non parece un procedemento moi normal, non? Entón, foi estritamente eso, e se lle fixo saber, e falouse xa con eles. Placa do lavadeiro, e máis algunhas actuacións que hai un escrito do Veciños do Pazo que se lle contestou cumpridamente tamén hoxe, dándolle e comunicándolle o texto que se vai poñer
facendo referencia á participación da Administración do Estado, do propio Concello e dos veciños do Pazo en 1952, se non me engano, xunto a outras actuacións que están previstas e algunhas actuacións do ámbito de referencia da propia veciñanza, da Asociación de Veciños do Pazo, teñen eles ese escrito de comunicación. Demagóxico das mocións, a única alusión que dixen foi basicamente que para min non é normal que teño as miñas dúbidas en canto que haxa que financiarlle o imposto de construcións a un coche que vale 40.000 euros. Alguén que pode comprar un coche de 40.000 euros, pois igual os cento e pico do imposto de circulación, que non lle parecerá moito, se pode comprarse un cochazo dese estilo, e entón dicía que ás veces pois que poderíamos intentar mirar outra cousa de movimento, e que, efectivamente, no momento en que ustedes plantexan que a esa xente sexa gratis, pois que, bueno, pois teño as miñas dúbidas de que prefiro. Pero a Francia en concreto, non hai coches máis baratos. A Central de Vigo está fabricando coche eléctrico, furgoneta eléctrica. O sea que todos temos que comprar unha furgoneta de Vigo e entón esa como é a máis barata tal. Aquí se está falando en xeral, entón van vir coches de 40 ou 50.000 que si estrictamente collemos esa moción 35, neste momento son moito máis caros e é como pasa tamén cos outros coches que oxalá poderamos todos acceder a esas bonificacións e bueno, é a dúbida que plantexo. Tamén falamos de que poderíamos estar debatindo un sistema donde o criterio non fose o cabalaxe, sino fose o grau de contaminación, pero que entón tamén hai que plantexar o conxunto da moción. Igual tamén hai que plantexarse, bueno, eu propoño que os eléctricos non paguen, pero que os maiores de 25 anos, que son os que máis contaminan, que agora paguen, porque senón estamos usando dos criterios contrapostos na hora de avaliar os impostos. Entón, que igual hai que falar no seu conxunto, non vale só coller estes son os que non contaminan gratis e os outros deixámonos tamén gratis contaminando, é dicir, ou collemos un criterio ou collemos outro, e que hai varios e que eu creo que non había esa unanimidade no conxunto dos propios grupos, non hai. Parking do Concello en mal estado, tema de Maía, etc. Aí vamos a ver sempre, a min é difícil explicar este tema porque ven de moi alá que hai a creencia, porque así se fixo saber ou pensar en algún momento que o dono da praza de Maía do conxunto das instalacións da praza de Maía era o Concello, que tiña aí unha bicoca con 5.000 metros cadrados de espacio público. Vale, pois estritamente o Concello ten 2.000 e pico metros, 2.200, unha franxiña, e casualmente nesa franxiña non hai ningún desaguadoiro, é dicir, todos están en zona privada. Vale, entón, ustedes, cando me veñen pedir, o que me están pedindo é que actúe en zona privada da praza. Están pedindo que o Concello actúe en zona privada dunha praza, que de pública, no sentido de que todos a usamos e todos a podemos estar. Pero é un tema tremendamente delicado. Eu comprendo que estamos intentando un pouco a ver como facemos e como entre todos resolvemos, pero insisto, boa parte das actuacións que serían necesarias neste momento na praza para resolver o que nos están metendo desde a zona privada da praza ao Concello no parking público son actuacións na maioría privadas. Entón, bueno, vamos ver como damos resolto esta complicación. Que eu tamén quero ver o parking sin filtracións, pero nada, pintamos, moi ben, pintamos. Ao mes seguinte empeza a chover, volvenos a caer auga. Temos que resolver o tema das filtracións. E as filtracións resolvense na parte privada da praza. Sí, pero xa non salen aí as contas, xa onde vai que pasou isto. A praza é do ano 2002, 2003, 2005. Estamos 13 anos despois. E hai temas que son de mala praxe que haberá que intentar resolver, pero por eso tamén pido un poquinho de paciencia para ver como recompoñemos a cousa. Non somos tamén os primeiros interesados en intentar resolver, pero non é doado por esta circunstancia que non sei como decila máis claro. Nos temos 2.000 metros e casualmente por ali non hai filtracións. Todas veñen de determinados atascos que hai en zonas privadas do edificio, que molestan no privado e tamén teñen as súas consecuencias no público.
evidentemente é unha plaza que é pública, é difícil tamén incluso negociar a cesión de todo ese espacio para o Concello, porque hai garaxes debaixo, entón, cando unha cousa é debaixo, pois non podes coller só a da arriba e deixar a da baixo privada. Hai moitas circunstancias un pouco extrañas que hai que mirar. Compartimos a inquedanza pola FP básica. De feito, cando debatíamos a moción do transporte, era un dos elementos que, para eliminar tanto transporte e mocidade, que tuéramos a FP básica, e comprometome pois, tamén, efectivamente, a trasladar mañá mesmo, incluso a través do o martes, que hai Consello Escolar no Instituto, esta demanda, a ver de como podemos trasladar a Consellería. Tense falado outras veces tamén de algunha outra especialidade. Lembro unha conversa coa propia Asociación de Carpintería de Ribeira para instalar tamén unha especialidade de FP relacionada coa Carpintería de Ribeira que permitía a formación. Quer dicir, hai inquedanza neste sentido. E máis, pois eso, que tuveramos a oportunidade de ter a FP básica no noso Concello, e moitas desas 20 familias non terían que nin acollerse a becas de ningún tipo, nin siquiera que buscarse a vida. A Comisión de Municipalización da Auga sí que leva tempo sin reunirse. Tamén teño que indicar que, afortunadamente, tamén hai algunhas circunstancias posteriores de determinados decretos ou sentencias do Tribunal Constitucional que axudan ou permiten, de alguma maneira, ver con outros ollos determinados elementos relacionados co personal, a subrogación de personal, que eran temas complicados que tiñamos sobre a mesa. Entón, eu espero tamén que rápido poidamos, encargouse a nova tesoureira, que a anterior, saben ustedes, que abandonou o Concello, non sei se foi o mes de maio, ou antes, non? A anterior tesoureira. Maio, marzo, abril, e que hasta setembro, e que hasta setembro non se incorporou. Entón, se necesita para o que son as tasas e análise das tasas a súa participación. Tamén se lle requiriu para que nos dera esa comunicación. Falaban antes de concursos. Neste momento a prioridade está sendo a licitación das obras do plan de obras. Hai varias que se colgan na rede, poden ver como están en marcha determinados proxectos que estaban aí e que son importantes. Algún de abastecemento, como é abastecemento so Igrexa Asados, algún de asfaltado, como é Brión, algún de reforma do campo de arriba, de reparación ou de posta en funcionamento do cuartel da Policía Local. Bueno, hai hasta 7 ou 8 o saneamento no Araño. Hai un proxecto que chegou hoxe precisamente o informe de Augas de Galicia, como é o saneamento de Foxacos. Quer dicir, neste momento priorizouse intentar sacar todas estas obras para despexarnos un poquinho o camiño e poder meternos con algunha das outras licitacións que tamén son importantes, pero priorizouse a licitación porque andamos con prazos pois bastante axustados de remate e hai que acabalos tamén. Tomo nota do da lei mascota, a ver se podemos intentar facer unha proposta. Ao que se chegar o acordo era de que determinada banda horaria no verán podían ir a calquera. Esa era un pouco a norma que se aprobou, e no inverno creo que non hai ningún problema para que vayan a pasear a praia. Hoxe mesmo entrou, falaban do plan de emerxencias de incendios, entrou un documento da Xunta que ainda non me deu tempo de observar, ten que ver cos incendios, unha especie de zonificación dos lugares onde houve incendios e os marca. Entrou hoxe mesmo e non puiden miralo. Se quedou algunha, intentarei contestala a vindeira sesión, porque eu creo que xa agora é o momento de deixar ao público pois tamén a súa intervención. Primeramente, pues agradecer a todos que prefieran. Yo soy la persona agredida sexualmente en la cofradía. Encantada. Y darle a todos las gracias por dedicarme, aunque solamente fuera 5 minutos, a leer la sentencia. Pedir perdón porque estoy hablando en castellano, pero me expreso mejor así. Si tuviera que hacerlo, pues lo intentaría. Quiero decir que hay una sentencia firme y
condenatoria hacia una persona en la que se pone 8 meses de cárcel. ¿Usted la leyó? No. Bueno, pues antes de juzgar hay que mirar, hay que leer todo. Todo. En la sentencia hay, no, eso fue un juicio, no me acuerdo, fue un juicio rápido. A ver si queda claro. Porque no es usted la primera que... No quiero dirigirme directamente a usted, que no vaya como un ataque. Voy a lo que es. Me gustaría... Bueno, pido perdón por expresarme así. Vamos a ver, hay una orden de alejamiento para ese señor. Hay 8 meses de prisión, ¿vale? Y llegamos a ese acuerdo para agilizar los trámites en la cofradía. 10 días después de que ese tío se echara encima mía, 10 días después, mínimo, se puso en contacto el señor patrón mayor. ¿Usted cuándo habló con él? ¿Por teléfono o a la cara? Por teléfono. Pues cuando tenga la posibilidad de verle la cara, fíjese en los dientes, porque los tiene todos. Y cuando dice una verdad, le cae uno. Así que con eso ya le digo todo. Él 10 días después, me recibió en una oficina con otra persona y me preguntó qué había sucedido. Le conté palabras textuales, lo que conté ese día, lo que voy a contar hoy y lo que puedo contar, desgraciadamente, dentro de 10 años. Porque yo no miento. Se lo dije a él y lo puedo decir al mundo. Yo no miento con la verdad a cualquier lado. A lo que diga un señor juez, que fue un señor juez el que dictaminó eso, no yo. No nos equivoquemos. Yo le dije que lo único que quería era no coincidir de guardia con ese señor. Con eso yo no quería hacer ruido, ni llegar hasta aquí, ni pasar lo que pasé, ni yo, ni toda mi familia. Porque es muy triste ver a una hija pasando lo que pasé yo. Y es muy triste que mis hijos vieran lo que yo sufrí. Lo que sufrí y lo que estoy sufriendo. Muy triste. Y tengo unos hermanos. Y tengo una familia, tengo un marido. El señor patrón me dijo que si esto que me pasó a mí le pasara a su hermana, él lo arreglaba, no las tabernas. Ya ajustaría las cuentas. Pero si mi marido ajusta las cuentas, o mis hermanos toman por su mano, van así. Pero el señor patrón mayor tiene una defensa pagada. La que él a mí me dijo que la tenía pagada, que él se hacía, que tenía a mi disposición el abogado de la empresa, y perdón, pero estoy muy nerviosa, el abogado de la empresa que lo tenía para lo que me hiciera falta. Y él me insistió, pero no sé por qué no pasa denuncia, pero no sé por qué no pasa tes opitos os teus compañeros, os da túa familia, tes todo o meu apoio, e sabes o apoio que ten ele? Coller o señor e levar así polo lombo. Apoia a ese señor desde o primeiro momento. A mí acompañoume a coller unha denuncia. O peor, ainda quizás, non foi o que ele fixo, que botouse encima miña, agarrou unha teta e fixo unha proposición. Eu tuve a suerte de que estaba na calle de Tanxil e pude escapar, porque levaba o coche. Se o levara el, o mellor podía pechar, tiña a forza dun toro, porque tuve que facer 3 intentos para sacar de encima miña. Vale? Eu son unha persona que teño un carácter, valo moito para o traballo que teño, moito, valo moito, moitísimo. E a mí me di que me vai pasar eso. Vou darlle unha pata, non sei que, pero hai que ver no sitio, Hai que ver no sitio. Espero que ninguén teña que sufrir en carnes e menos dunha filla que pasa o mismo. Despois cambiarían. Ibas a mirar millor se era solamente o que decía o patrón ou se era o que non decía o patrón. De palabras, estás moi bien. Cando me chamaron para ir ao xuzgado, xa me estou tentando chamar ao teléfono. Cando me chamaron para ir ao xuzgado, chamei ao patrón. Patrón, mañá avise ao abogado que mañá teño que presentar. Ela non se avisou. Ele non se pode representar. Pero como non me pode representar? Ai, non, mira, voulle chamar agora que che fale ele. O puño apretado.
Colleu, chamou o señor abogado que ten a cofradía, e díxome, ai, eu non a podo atender. Ela non lle dixo Miguel. No, pois, dixo, ai, Dios mío, eu chorando. Pero que vou facer? Porque me chamaron ás 2 da tarde para estar ás 11 da mañá. E pola tarde, gracias a Dios, teño hasta na familia abogados. E con os abogados mortos. Pero ti como chamas ao mediodía, pola tarde, a un abogado que estea libre. Ou eu ninguén, porque todos os abogados teñen as súas citas, os seus suicios e todas as súas cousas. Vale, gracias a Dios, miña filla tiña a nai dunha amiga que era, comentei, e veme desde a Coruña, sin conocer o caso, sin conocer nada. Porque o señor patrón lavou as mans como a coín. En canto puxen a denuncia, o señor patrón, este mozo, foi avisado pola Guardia Civil que teña unha denuncia. Colleu unha depresión. Porque non é normal unha persona que está denunciada con unha depresión. Mentre estuvo na depresión, foi para a cofradía de Vilanova poñerme por ver. Perdón, o que máis me jodeu de todo é que o patrón me dixera que pero que cando eu lle relatei todos os feitos que pasara esa noite, díxome, pero que díxome outra cousa. Normal, eu vostede non conozo de nada, nin o que está enfrente conozo de nada. Se usted me di, mira, a mí tal persona díxome isto, e outro señor dime tal persona díxome isto, todo o contrario, normal. Eu tampouco sei a quen creo, porque os conocía aos dous desde o mesmo día. O que pasa que eu tuve a habilidade de, o día siguiente, eso pasou ás 2:30 da mañá, eu, en canto me levantei, chamei ao encargado para decirle que non quería facer guardias con ese señor, que non me puxera as guardias con ese señor. Tens que denunciar, eu quero decir, patrón, non quero deixar a cousa aí, non quero facer ruido, nin quero nada. Eu sou unha persona maior, bueno, toca unha tecla, bueno, pues, hasta aí chegas. Non aguantas, porque non queres nada con ese home, pero bueno, teño que tamén decir que non é unha violación, nin é outra cousa, que son, chega de ben, pero non é o mismo, vale? E sabe a contestación que lle dou este home, porque xa estou entrando en calor, sabe que lle dixo este señor empleado ao patrón maior? Que era mentira, que eu era unha puta, unha calienta pollas, era unha mentireira. E así está todo na declaración. Entón, claro, como o patrón maior tiña a versión dele e a miña, eu tuve unha habilidade, o día siguiente tiña 2 guardias, e o compañero non me podía, tiña de día e de noite. Dixo, bebela el cinto, pero supoño que queres que che faja de noite e non a de día, porque de día será menos peligroso que se bote a ti. E puxo o teléfono a gravar aquí. E díxenlle, teño para enseñar a quen quero, porque é unha grabación donde eu estou falando con outra persona, é lícita, é gravada, e ademais a jueza aceptouna, é que é ridícula, donde se pasan 20 minutos pedíndome perdón. Non é unha conversación dirigida, é unha conversación na que eu entro no galpón e lle digo, Juan Carlos, que pasou? Que pasou ayer? Non pasou nada, Belén, non pasou nada. Non te preocupes que non vai volver a pasar, A partir de ahora, todo vai a ser mellor ainda que antes. E dixo yo, no, yo non vou a ir de guardia contigo. Pero por qué, Belén? Pero por favor, sube no coche, vamos a tomar un café, falemos. Que no, que yo no voy a ir de guardia contigo. Te doy la opción, si tú te quieres marchar, ese día, que yo nunca pretendí que lo estudiar ni que nada. Ese día, porque todavía no sabía que me llamara puta. Porque en el momento que me llamó puta, a mí que me llame puta, lo va a demostrar delante del detenedor. Y ya está. Y cogí, le di la opción, la grabación está aquí, para que la quiera escuchar, la envío por WhatsApp gratis, porque aquí son 20 minutos que van a perder. Está 20 minutos, como dice la juez, reiteradamente pidiendo disculpas, diciendo que si alguien se tiene que marchar de la cofradía, que se iría él. Y ya está. El patrón mayor, cuando este se fue, a los 15 días de marcharse de baja por la represión que cogió, habló con un compañero mío, se apoyó allí y le dijo, Juan Carlos, dice que se vai. Que se lle prepara os papeles do paro, y le dije mi compañero,
Home, xa era o que tiña que facer desde o primeiro momento. É o que tiña que facer, é o que tiña que marchar. Ese é o apoio que teño do señor Miguel Iglesias, o noso señor patrón maior. Belén, disculpa, eu creo que está clarísima a cousa. Clarísimo. Solamente decir... Pero breve, porque está moi clara a cousa. Dúas cousas, por favor. Pois veña. O tema dos cartos. O tema dos cartos. Unha persona que se vende, que lle toca un corpo por cartos, ten un nombre. Que non vou dicir, mas todos o sabemos. 2.000 euros collino. Pedín 3, pero nin 20.000, nin 30.000 fan. Que a miña familia, nin eu, me recupere do que estou buscando. Nin do que me queda, a partir da hora. Nin do que me queda. É outra cosa que vou dicir. Son a política total. Non entendo nada de política. Son analfabeta total. Pero podo dicir que votei o PSOE toda a vida por meu abuelo, que foi un afiliado toda a vida do PSOE. E vou a dicir que arrepinto, me teño vergonza propia, e se quero me quedaran as mans cortadas cada vez que me tive unha guerra do PSOE. E meu abuelo se levanta hoxe, moitas gracias PSOE. Non. Bueno, nada. Sí, voulle contestar eu. Por este tema, quero dicir, non se circulou, as sentencias non circularon por razóns de... Podería pedir a Miguel. No, pero bueno, non se pode fiar das ovellas. Pero que non podemos, o que non podemos é nós unha sentencia que temos de boa fe e que nos dá alguén andala a repartir por aí. Eso non o vou facer porque hai... Non se pode xuzgar a Miguel polo que dijo o solo é triste eso, que vaya a pedir ao patrón maior, porque claro, é a patronal, porque aquí o PSOE vai facer preguntas sempre, verdad? Preguntas sempre é a víctima, porque antes oíste falar a dicir aquí que estabas ca víctimas da violencia. Dixer, non? Pois esta señora é víctima, este é víctima, e ti que a víctima non falaste, foste falar ca patronal, porque claro, ali moito votos. Bueno, ¿verdad? está claro, nada. Mira, por favor, no. Ben. 2.000 euros. A mí con 2.000 euros non me compra. Ese está claro. El temos 8 meses e ten aí unha carta que le fará toda a vida. Como agresor. Eu como víctima, señora. Como víctima. O Pleno pronunciouse ao teu favor e xa escoitastes a declaración. Pois vai nese sentido. Esa é a parte que vostedes que quedar porque é hasta onde chega. Veremos tamén continuar adiante con algunha outra actuación e do que poidamos, pero bueno, así remata un pouco este tema. E só quería explicar iso, que a sentencia non se reparteu, porque é unha sentencia que afecta a persoas privadas, está no seu dereito, é unha sentencia que forma parte do ámbito privado das persoas, entón non é... Non é... Xa, sí, pero que deas ti é outra cousa, ou que dea, pero cuidado, porque tamén... Sí, hai que protexer tamén a intimidade do que aparece ali recollido. Hai unha protección de datos que avala que non se poida coller unha sentencia e andar a repartila así como así. Non, pero eso quedou aclarado, eso non hai dúbida, en ese sentido a pronunciación foi a que foi, estou seguro de que de unha maneira unánime todo o mundo te respalda, eso estou claro, sexa como sexa. Bueno, outra. Eu sigo co mismo, que non fomos convocados para unha comisión para o centro de día, sabemos que non lle interesa a nadie, entón vamos a volver ás movilizacións. En esas movilizacións vamos a pedir a Xunta de Galicia que teña nos seus presupuestos o centro de día, pero tamén lle vamos a pedir a toda a corporación municipal, digamos que vos vamos a pedir de modo facendo presión na calle, que as manifestacións que nos botedes unha man, que non nos pagades invisibles, porque se nós vamos a pedir que nos presupostos nos incluyan, dirán, que presuposto vamos a incluirte se non tedes ni siquiera unha memoria onde se estableza que é o que precisades para o centro de día. Que a mí me parece unha desidia total. Claro, me doe moito porque meu pai vai a morrer sin poder ver. Por fin, ao final, a tenente alcalde, pois terá razón, cando se ría tanto nas barbas. Segundo,
En Tronco hubo un tornado, sabédelo. Eu non sei que esperades a avisarle a Costas de Galicia que vos te mande unha puñetera vez sobre a barreira, porque un día vai a provocar un accidente moito maior que poda facer un accidente natural. Ten ali os troncos e non nos quita, bueno, pasan moi perto das nosas casas. Casa na que eu vivo en un bungalow que ten un nido de betulina desde fai un tempo de 1,20 m, que foi avisada a tenente alcalde, foi avisada a Xunta decía que querían estudiar por falta, menos mal que se chamou ao señor alcalde e aí sí que hubo resposta inmediata. Así que ese plan que tedes de prevención que funciona, porque a todo isto, pois ese nido caeu e agora pois están invernando as nésporas por aí asiáticas e cando veña a primavera, pois non sei como teremos que andar por a casa. As persoas que veñen ali ao cambio, pero estamos acostumbrados a que non se nos faça caso. Vamos a intentar as movilizacións, por favor, decidirnos algo, se falachedes ca Xunta, se tedes un borrador, se pensades en nós, decídenos algo. Con relación ao que falábamos antes dese plan, as nosas compañeiras quedaron encerradas moitas veces no cementerio. É un cementerio que ademais resuma agua malpedente, que ten pozas, non ten nin horario de apertura nin de nada, e hai moita xente que se leva anos reclamando e cada vez vai a peor. É o cementerio de aquí de Rianxo. Entón, por favor, mirad un pouquinho o que está pasando ali. Hai xente que se queda encerrada dentro do propio cementerio, hai pozas cheiras. A ver, que pensades facer? Nós vamos a empezar as movilizacións, decídenos algo. Porque se vamos a San Caetano, por certo, do PP, que é esa dela, non? Mira, cando nós hai que baixarse á terra e poñer os pés no chan, porque se pedides que se limpen unhas cabazas que caen, que teña que vir limpar un concello, que nos ten que limpar, eso serán a educación que se dan nas casas. Entonces, a mí me parece moi mal que se gaste un operario limpando unhas cabazas que tiran uns nenos dunha actividade do colexo, vamos. É que aí me parece sí que tirar o diñeiro. E o segundo é os medios de comunicación, verás, nós estuvemos 6 veces en Santiago cos medios de comunicación e viñeron 6 furgonetas da policía a botarnos fora da nosa televisión que tanto pagamos, da española e da galega. E cando foi aquí a regata de Batéis, puxemos por todos os sitios pancartas, non saleu ni unha. Cando foi de Diana Crer tamén evitaron pancartas. Bueno, e o alcalde xa cando foi da Xouba, igual. Quero dicir que os medios de comunicación están totalmente teledirixidos. Sabes? Si non, haber ido con nos a manifestación e ver como nos trataban. Ninguna das nosas noticias saleu aí. Tuvo que ser a sexta, tuvo que ser a 5, a que quitar as nosas noticias, porque somos invisibles. Vale? Ben, Cheche, eu quería empezar polo tema. Ninguén vos ignora. De feito, si, o que pido é que teñades tamén un chisquiño de paciencia. Xa sei que é moito pedir, máis non, pero a cantidade que ten que afrontar só o Concello en primeira instancia é 1.600.000. Hai comprometidos. Bueno, pero o proxecto, vale, a comisión terase, pero non podo admitir, bueno, pero cando sexa, pero antes do proxecto que hai que ter a viabilidade dun edificio. Entón, estamos centrados en comprar ese edificio, e se compra para centro de día. E é a inversión máis importante deste Concello nos últimos anos. E está aí, pediuse primeiro, en primeira instancia, un crédito á Xunta, veremos... No, ese non ven a nós. O do Concello, o crédito, vais intentar resolver a finais deste ano, entre finais deste ano e o mes de xaneiro. Ese horizonte... Non, bueno, pois se compromete a comisión, pero quero dicir que non podo dicir que haxa desidia porque estáse traballando... Con que cara que vou pedir a Xunta que me dé dinheiro e me pague para adquirir? Para centro de día, para adquirir un ben patrimonial que funcione como centro de día. E onde está o proxecto? Bueno, o proxecto... Non hai,
Sí, pero para o proxecto hai que poder entrar no edificio e ten que ser noso, porque senón estamos facendo un proxecto dunha cousa que non é nosa. Entón, estamos centrados en compralo e que sexa noso. No momento que sexa vos, seredes dos primeiros en entrar, aunque sexa a celebrar que é patrimonio do Concello. Home, celebrar xa, pero hai que celebrar que se adquire un ben patrimonial dese, que é para centro de día e é para equipamento social, senón non estaríamos falando dese equipamento. Do cementerio hai un proxecto tamén que se resolverá tamén nos próximos meses para impermeabilizar o Concello. Foi unha aprobación do POS. Entón, as obras han de estar a empezar rapidamente. Sí. Se votades manda contratación privada para asumir labores que non se fai desde o funcionariado, tamén votade man ao que sexa a contratación privada para facer os proxectos. No, pero eso non é posible. Se fora posible, non... Porque eso sería volver outra vez a información. Pero non é posible. Hai que facer un proxecto e presentalo. Hai uns procedimentos ahora de contratación que estamos pechados por eso. Entón, o proxecto do cementerio está aprobado o proxecto técnico, está aprobado a dotación orzamentaria, está dentro do plan de obras da Deputación do ano pasado e nas vindeiras semanas hai licitación para que unha empresa o acolla. Neste momento, se se colle, e non quero que me creades polo que digo, senón polo que está, se entrades na plataforma de contratación do Estado, que é pública, veredes 6 ou 7 actuacións que mencionaba antes que están, poñerán, supoño que en evaluación, porque xa se abriu a aplica, xa se sabe o importe, xa se sabe de alguma maneira a empresa que o vai facer e está a piques de facerse. E todo iso é público. O mesmo vai pasar co cementerio. E o mesmo vai pasar co crédito que se vai solicitar agora a finais de ano para, porque ten que ser tamén público, a mellor postor de empresa bancaria para ofrecernos ese 1.600.000 nas mellores condicións posibles. Non, home, pero temos a comisión, pero, claro, pero, bueno, en algún momento te contarei as miñas e xa o sei. Bueno. Claro, pero sí, pero eu tampouco entendo que sigamos con este discurso cando realmente estamos poñendo sobre a mesa e o Concello puxo sobre a mesa orzamento e liberación de todos os créditos posibles. Se fixeron todas as actuacións económicas. E se chegou ao acordo de destinar 1.600.000 euros. 1.600.000 euros. 1.600.000 euros, unha inversión que ningún Concello acometeu por si solo e nos vamos a poñer sobre a mesa. Quero dicir que, por favor... Sabedes, a Diputación, se non o compramos, cando teñamos, é cando vai dar a Diputación os 300.000 para descontar e os 300.000 para obras. Pero primeiro hai que poñer sobre a mesa o 1.600.000 e é o que se leva todos estes meses traballando. Pero non vale para que o compremos. Temos que enseñarlle, cando compremos, se veñas ti tamén ao notario co couso, vas ver. Bueno, pois xa o veremos, home, que non queda tanto. Veña, gracias.